Comenzamos o pleno correspondente ao mes de setembro. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión plenaria ordinaria de data 9/9/2025. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben. Punto número 2, parte de control. Dación de conta das resolucións da Alcaldía e Concellerías delegadas e moción do grupo PSOE, declaración institucional en apoio ao pobo palestino e a favor da paz en Gaza. Facémola institucional ou... Sí, sí, no, vale, estupendo. Pois daquela presentamos a moción do Grupo Socialista que se presentou inicialmente. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Gracias, alcalde. Bueno, moción que presenta o Grupo Socialista do Concello de Culleredo en apoio ao pobo palestino e a favor da paz en Gaza. Quero aclarar que en un inicio intentouse facer institucional, se recibiron emendas por parte do PP que foron aceptadas por parte do Grupo Municipal, por tanto a moción que vou ler a teñen todos os grupos, e va ser cas emendas aceptadas do PP. De acordo co previsto no Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Culleredo desexa someter á consideración do Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. O 7 de outubro de 2023, Hamás perpetrou un atentado terrorista en Israel que causou a morte de máis de 1.200 persoas e o secuestro de 251 rehéns, 20 deles aínda con vida. Dende o primeiro momento, o Partido Socialista e o Goberno de España condenaron enérxicamente estes ataques, exixindo a liberación inmediata e incondicional dos reféns e mantendo encontros coas familias das vítimas. A resposta militar do goberno de Israel derivou nunha campaña de destrucción masiva e desproporcionada que tras case 2 anos afecta principalmente á poboación civil palestina. En Gaza rexístrase máis de 65.000 persoas falecidas, delas case 18.500 nenos e nenas. Máis de 159.000 feridos e case 2 millóns de persoas desprazadas, moitas delas en repetidas ocasións, sen acceso garantido ao alimento, auga potable, atención médica nin refuxio seguro. En Cisxordania, os ataques de colonos ilegais armados provocaron desplazamentos forzosos, mortes, expropiacións ilegais e a expansión de asentamentos en territorios palestinos. A catástrofe humanitaria é xa innegable. A clasificación integrada de seguridade alimentaria confirmou a primeira fame negra oficial na historia do Oriente Medio, con medio millón de persoas en fase negra e máis dun millón en fase de emerxencia. A fame, a falta de auga e o colapso do sistema sanitario foron utilizados como armas de guerra. Ademais, máis de 21.000 nenos adquiriron algunha discapacidade desde o inicio do conflito. As violacións dos dereitos internacionais e de dereito internacional humanitario son sistemáticas. Foron atacados hospitais, escolas, universidades, instalacións de Nacións Unidas e centros de culto. Máis de 230 xornalistas e máis de 500 traballadores humanitarios perderon a vida. A Corte Penal Internacional emitiu ordes de arresto contra dirixentes de Israel e de Hamás por crimes de guerra e crimes de lesa humanidade. Pola súa banda, a Corte Internacional de Xustiza ditaminou que a ocupación dos territorios palestinos é contraria ao dereito internacional e que Israel debe poñerlle fin de forma inmediata. Neste contexto, España situouse á vangarda da acción internacional en defensa dos dereitos humanos do pobo palestino e da solución de dos estados, Israel e Palestina, como única vía para unha paz xusta e duradeira. España foi dos primeiros países en acudir xunto con Sudáfrica ao Tribunal Internacional de Xustiza para denunciar a situación en Gaza baixo o marco de Convención para a Prevención e a Sanción do Delito de Xenocidio. En maio de 2024, o Goberno de España reconoceu o Estado de Palestina e desde entón traballou intensamente para sumar apoios internacionais liderando iniciativas diplomáticas na Unión Europea e Nacións Unidas. España demostrou ser o país do mundo que máis está a facer por Palestina. Nos últimos 2 anos, o noso país triplicou as súas achegas á Axencia de Nacións Unidas para os Refuxiados de Palestina. Convocou o Cume Internacional de Madrid en maio de 2025. Liderou propostas no marco europeo e impulsou medidas humanitarias e diplomáticas para deter a violencia, protexer a poboación civil e avanzar cara á paz. Entre esas accións destacan a promoción de varias resolucións da ONU para exixir o cesamento do fogo permanente, o apoio á acción da Corte Penal Internacional e da Corte Internacional de Xustiza, o envío de axuda humanitaria a Gaza, a detención de vendas de equipamento militar a Israel e a creación dunha alianza global para implementar a solución de dous estados. Tamén apoiamos a sociedade civil israelí que está a protestar nas rúas de Israel contra o goberno polo fin da guerra. Neste contexto, no marco do Consello Informal de Copenhague do 30 de agosto, que reuniu os ministros europeos, o ministro de Asuntos Exteriores de España propuxo un plan de acción urxente orientado a deter a violencia e protexer a poboación civil palestina. Este plan incluía medidas concretas como o embargo de venda de armas a Israel, o cumprimento das decisións do Tribunal de Xustiza da Unión Europea e do Tribunal Internacional de Xustiza respecto ao comercio cos asentamientos, a aplicación estrita das disposicións sobre os dereitos humanos e dereito humanitario dentro do marco da cooperación con Israel, o que implicaría a suspensión inmediata de todos os programas conxuntos, a suspensión total do acordo de asociación con Israel xa solicitado previamente polo presidente do Goberno, e o apoio activo á sociedade civil que promove a paz e o diálogo. Este último mes, o Consello de Ministros, en resposta ao xenocidio en Gaza e en apoio á poboación palestina, acordou implementar nove medidas que anunciou o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, a principios de setembro. Entre estas accións destacan a aprobación urxente dun Real Decreto que consolide xuridicamente o embargo de armas a Israel, establecendo a prohibición legal e permanente de compra, venda e transporte de armamento, munición e equipamento militar a ese país, a prohibición do tránsito por portos españois de barcos que transporten combustible destinados ás forzas armadas israelís e a denegación de entrada ao espacio aéreo español a aeronaves estatais con material de defensa para Israel, a restricción do acceso a territorio español de quen participe no xenocidio, violacións de dereitos humanos ou crimes de guerra en Gaza e a prohibición de importación de produtos provenientes de asentamientos ilegais en Gaza e Cisxordania, así como a limitación de servicios consulares a cidadáns españois residentes neses asentamentos á mínima asistencia legal obrigatoria. Así mesmo, reforzase o apoio á Autoridade Palestina mediante o incremento de efectivos na misión de asistencia fronteriza da UE en Rafa e a implementación de novos proxectos de colaboración en agricultura, seguridade alimentaria e asistencia médica. Amplíase a contribución española á UNRWA con 10 millóns de euros adicionais e elévase a partida de axuda humanitaria á cooperación para Gaza ata alcanzar os 150 millóns de euros en 2026. No ámbito internacional, recentemente, o Parlamento Europeo ten aprobado unha resolución histórica sobre a situación de Gaza, fame negra, liberación de reféns e avance cara á solución de dous estados. Impulsado baixo o liderazgo do Grupo de Socialistas e Demócratas, este texto insta aos Estados membros a recoñecer ao Estado de Palestina e a adoptar medidas contundentes fronte ás violacións de dereitos internacional cometidas polo goberno de Israel, reclamando un cesamento de fogo inmediato, a liberación de todos os reféns e a entrega urxente de asistencia humanitaria. No seu discurso sobre o Estado da Unión de 2025, o presidente da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, seguendo o liderazgo de España, condenou enérxicamente as accións do goberno de Israel en Gaza, cualificando a situación como inaceptable e denunciando o uso da fame negra como arma de guerra. Anunciou medidas por parte da Comisión como a suspensión parcial do acordo comercial entre a Unión Europea e Israel, o bloqueo da asignación de fondos bilaterais e propuso sancións contra ministros israelís e colonos violentos, reforzando a necesidade dunha resposta firme e coordinada a nivel europeo. Así mesmo, a Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, confirmou que Israel cometeu actos xenocidas contra a poboación de Gaza baseados na intención de destruir aos palestinos mediante asasinatos, lesións graves, imposición de condicións de vida destinadas á súa destrución e medidas que impiden a natalidade en violación da Convención para a Prevención e Sanción do Delito de Xenocidio de 1948. Esta mesma comisión sinalou que estes actos non son illados, senón o resultado de décadas de ocupación e represión sistemática. Os concellos, como administración máis próxima á cidadanía, non poden permanecer indiferentes á defensa da dignidade humana, ao respeto ao dereito internacional humanitario e á solidaridade con quen sofre son principios que forman parte dos valores democráticos das nosas institucións. Por todo isto, o Grupo Socialista do Concello Culleredo somete a votación a seguinte moción. Acorda, primeiro, apoiar a oposición do Goberno de España en defensa da paz, a cume da ONU sobre a solución de dous estados e o respeto ao dereito internacional humanitario recoñecendo a Palestina como Estado. Dos, reiterar absoluta condena ao xenocidio e ocupación ilegal de Israel en Gaza e Cisxordania, defendendo as resolucións das Nacións Unidas e fronteiras do 67, deixando claro que as responsabilidades políticas corresponden ao goberno israelí en exercicio e non deben confundirse co Estado de Israel no seu conxunto nin, por suposto, co pobo israelí. 3. Exixir ao Goberno de Israel activamente o cesamento do fogo inmediato e permanente. 4. Expresar apoio incondicional á liberación de todos os reféns e mostrar solidariedade coa sociedade civil democrática israelí que se manifiesta en contra das accións do seu goberno en Gaza, expresando tamén a solidariedade coas familias de todas as vítimas dos atentados do 7 de outubro, exixindo a liberación inmediata e incondicional de todos os reféns. 5, condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetrados por Hamás, incluídos os atentados do 7 de outubro de 2023 en Israel, reiterando que Hamás como organización terrorista responsable de ditos ataques non pode ser parte dun futuro de paz para Palestina. Apoiar as 9 medidas anunciadas polo presidente do Goberno e ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, no marco do Consello de Ministros, que constitúen un paquete pioneiro de accións para deter o xenocidio en Gaza, perseguir aos seus responsables e apoiar a poboación palestina. 7. Manifestar o seu apoio ás conclusións e recomendacións da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, que denuncia a Comisión de Actos Genocidas en Gaza e reclama a adopción de medidas inmediatas para protexer a poboación civil e garantir o cumprimento do dereito internacional, apoiando así mesmo investigacións imparciais e independentes por parte de organismos internacionais sobre feitos contrastados e verificables. 8. Apoiar as iniciativas e medidas adoptadas pola Unión Europea en defensa do dereito internacional humanitario, a protección da poboación civil palestina, a promoción da paz e a solidaridade dos dous estados. 9, reiterar o apoio da Unión Europea e a Liga Árabe á Declaración de Nova York, adoptada na Conferencia Internacional da ONU presidida por Francia e Arabia Saudita, en favor da solución de dous estados, instando a Hamás a desarmarse e a entregar o control de Gaza á Autoridade Palestina baixo supervisión internacional. 10. Reclamar o acceso completo, seguro e sen restriccións da axuda humanitaria á poboación palestina, conforme aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, exixindo a creación de corredores humanitarios seguros para garantir a subministración urxente de alimentos, auga, medicinas e combustible. Manifestar o compromiso deste Concello coa solución de dous estados, coa legalidade internacional, a defensa dos dereitos humanos e a paz, así como súa solidaridade co pobo palestino, especialmente con quen foi vítimas directas da violencia, o desprazamento forzoso ou a destrución dos seus fogares e infraestructuras. 12. Dar traslado do presente acordo ao presidente do Goberno, ao ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, aos portavoces dos grupos parlamentarios do Congreso e do Senado, ao Parlamento Europeo, a Embaixada do Estado de Palestina en España e a Federación Española de Municipios e Provincias. Moi ben. Algunha intervención? Sí, señor Villarreal. Grazas, señor alcalde. Bueno, desde o BNG estamos gratamente sorprendidos da aproximación de dos grupos tradicionais como PP e o PSOE, que estaban un pouco alonxados da causa palestina, a esta misma. Entendemos que esta situación é suficientemente grave como para precisar un percurso máis importante en cuanto á súa redacción. Temos dúbidas sobre o traballo que presentaron, precisamente por non ter tempo abondo para analizalo e facer contrapropostas. A nosa proposta é deixalo enriba da mesa para traballar un documento máis acaído hasta o próximo pleno. En todo caso, se non se fai isto, pois absteríamonos. Gracias, alcalde. Simplemente hacer una precisión. Creo que es una moción en la que todos deberíamos de compartir el fondo y no sé si la forma o no, pero sí el fondo y el sentido de esta moción. Me parece muy triste que no haya podido ser institucional. También quiero aclarar que esta moción el Bloque Nacionalista Gallego la tiene desde el martes pasado. Si una semana no es suficiente para hacer aportaciones y si se fue suficiente para otros partidos para así hacerlas y ver y llegar a un consenso, porque el PP envió enmiendas que se valoraron y se aceptaron, podían no haberse aceptado o podían haberse negociado. Alternativas se le enviaron, la moción la tenía con las enmiendas del PP y le parecieron correctas también. Por tanto, lo de que no hubo tiempo, sinceramente, a esta concejala no le parece de recibo y menos en una moción de este calado humanitario, me parece, sinceramente deplorable. Gracias. Bueno, creo que o BNG sobre Palestina non ten moito que decir. De feito, estábamos falando que hai décadas que se escoita en todas as conviccións do BNG: Palestina vencerá, e temos representantes da causa palestina nas nosas asambleas nacionais. Pero sí que é certo que nos chegou unha proposta de moción institucional con unha chega de emendas que xa estaban aceptadas, tal nos fixeron saber esta mañá. Entendemos que unha moción institucional precisa de seriedade e que un grupo político decida que as enmendas de outro se aceptan porque si non nos parece serio. Teríamos que ter falados entre todos para chegar a un punto común e entonces sí sacar adiante unha moción institucional. Non temos moito máis que decir. Se queren, traballámola durante este mes e sacamos algo máis ao xeito para o mes que vén. Moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Punto número 4, moción do Grupo do Partido Socialista, declaración institucional, con motivo do Día Internacional da Loita contra a Explotación Sexual. Gracias, alcalde. Moción que presenta o Grupo Socialista do Concello Culleredo con motivo do Día Internacional da Loita contra a Explotación Sexual. Perdón, aclaro, sí es verdad que se obtuvo el apoio institucional de PP e de Alternativa dos Veciños, pero non do BNG, por tanto non institucional, e a traemos como moción do PSOE, inda que nos votos vai quedar reflexado nesta non hubo emendas, é xenérica, é ano tras ano, e, bueno, non se pode facer institucional porque evidentemente non o é. De acordo co previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o Grupo Municipal Socialista do Concello Culleredo desexa someter á consideración do Pleno a seguinte moción. O 23 de setembro cumpriranse 111 anos da aprobación da primeira lei no mundo contra a prostitución infantil, Argentina. Por iso a ONU escolleu esta data no ano 1999 para conmemorar o Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, nenas e nenos, lembrándonos que esta loita é universal e segue a ser urxente. A trata con fins de explotación sexual é unha das violencias máis crueis contra os dereitos humanos. É a expresión máis extrema da desigualdade e da mercantilización dos corpos de mulleres e nenas, atentando contra a súa liberdade, a súa integridade e a súa dignidade. E interpelamos como sociedade. Lonxe de ser un problema alleo, chega a ser unha realidade que nos atravesa. Os datos son demoledores. Segundo o UNODC, o 96% das vítimas de trata con fins de explotación sexual son mulleres e nenas, moitas delas menores. En España, a situación é especialmente grave. Somos un dos países europeos onde máis mulleres son prostituídas. O 39% dos homes españois acudiu á prostitución polo menos unha vez na súa vida, o dobre que a media europea. Esta demanda alimenta o negocio da trata e coloca o noso país como porta de entrada, destino e tránsito de vítimas, especialmente mulleres migrantes en situación de gran vulnerabilidade. O Informe Global sobre Trata de Persoas de 2022 confirma que a explotación sexual segue a ser un dos principais fins de trata, cun 38,7 dos casos identificados. Das máis de 50.000 vítimas rexistradas no mundo, o 60% son mulleres e nenas, e delas o 91% sofren explotación sexual. En España, o CITCO rexistrou no 2023 o 97,6 das vítimas de trata sexual son mulleres e nenas, datos que non deixan un titular que nos deixan un titular dramático. A trata ten rostro de muller e de nena. Neste contexto, o Goberno de España impulsou o anteproxecto de Lei Orgánica Integral contra a trata e explotación de seres humanos que por primeira vez adopta un enfoque integral. Esta norma vai máis alá da resposta penal e aborda tamén a prevención, sensibilización, detención temperá e asistencia integral ás vítimas. A tecnoloxía abriu novas vías para captar e controlar vítimas, especialmente menores, a través de redes sociais e plataformas dixitais. Isto exixe unha resposta legal adaptada aos novos escenarios dixitais, algo que non será doado, mais non por iso deixaremos de traballar para poñer en marcha. A loita contra a trata require un enfoque integral, interseccional e sostido, que inclúa a cooperación internacional, a educación en igualdade e o fortalecemento dos marcos legais. Só así poderemos construír unha sociedade libre de explotación sexual basada no respecto, a xustiza e a igualdade. A prostitución é unha trata e a trata están intimamente ligadas. Sen demanda de prostitución non existiría trata, son dúas caras da mesma moneda. Por iso débese traballar para abolir a prostitución, convencidos de que a liberdade e a igualdade das mulleres son incompatibles coa súa mercantilización. Este 23 de setembro renovamos o noso compromiso con todas as vítimas, abogamos por un futuro no que ningunha muller, nena ou neno sexa tratado como mercadoría e onde os seus dereitos e dignidade sexan plenamente respectados. Por todo isto, o Grupo Municipal do Concello de Culleredo presenta para a súa aprobación polo Pleno Municipal os seguintes acordos. Impulsar no ámbito das competencias municipais políticas públicas orientadas á loita contra a explotación sexual e a abolición da prostitución. Impulsar no ámbito das competencias municipais campañas de sensibilización orientadas a informar sobre as consecuencias da explotación sexual e responsabilidade dos comportamentos individuais de quenes acoden a ela. Gracias. Algunha intervención? Sí, Bea. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Anunciarlles a nosa abstención e simplemente dúas líneas. Decía vostede fai un momento que ano tras ano presentan este tipo de mocións e, bueno, gustaríanos que o verbo condicional no que e o verbo que utilizan, impulsar, porque ao final impulsaría, faríamos, as competencias e tal, ese tipo de acordos, como non é un brindis ao sol como tantos, pois non podemos votar a favor. Co cal, imos a absternos. Moitas grazas. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra, abstencións. Punto número 5, moción do grupo do BNG sobre o escape de gas na rúa Condes de Andrade. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Traemos a pleno esta moción na que presentamos para o seu debate sobre o escape de gas na rúa de Condes de Andrade. A semana pasada, na rúa Condes de Andrade, produciuse un escape de gas durante as obras que se están a levar a cabo nas beirarrúas. O incidente obrigou a intervención da policía local e puxo en risco a seguridade tanto dos traballadores e traballadoras como dos veciños e veciñas da contorna. Cómpre destacar que nin se informou á veciñanza do incidente, nin se deu unha explicación clara sobre o acontecido unha vez producido o escape. Esa falta de información e transparencia provoca preocupación, inseguridade e desconfianza cidadá. É responsabilidade deste Concello garantir que as obras públicas se desenvolvan baixo as máximas condicións de seguridade, así como asegurar que a veciñanza sexa debidamente informada de calquera incidencia que afecte a súa integridade ou ao normal desenvolvemento da vida cotiá. Resulta igualmente imprescindible que as empresas adxudicatarias cumpran con rigor coas obrigas en materia de prevención de riscos laborais e comunicación pública. Cómpre engadir que, a pesar da gravidade do incidente, cando se lle preguntou ao concelleiro de Obras sobre o ocurrido, este manifestou non ter coñecemento dos feitos, malia que no lugar estivo presente un concelleiro do propio equipo de goberno. Esta contradición incrementa aínda máis a preocupación polo acontecido e pon de manifesto unha grave carencia de comunicación interna e de responsabilidade política. Por todo exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación para o seu debate, se procede, e aprobación do seguinte acordo. Iniciar unha investigación oficial para esclarecer as circunstancias deste escape de gas producido na rúa Condes de Andrade, solicitando informes técnicos aos servicios municipais correspondentes. Así mesmo, iniciar o expediente administrativo de investigación e, de ser o caso, depurar as responsabilidades que correspondan, incluindo a aplicación das penalidades previstas aos pregos das empresas adxudicatarias que incumpran as súas obrigas. Gustaríanos ter o seu apoio. Moitas grazas. Algunha intervención? Sí, Ais. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós seremos breve, simplemente vamos a anunciar, por suposto, o noso apoio e voto a favor desta proposta, xa non solo porque nos parece acertada, porque casi que é indiscutible debatir que por seguridade temos que apoiala, senón porque a maiores no día de hoxe se nos comunicou por parte dun veciño unha circunstancia, salvando a distancia, pero nesta mesma línea, na que na mesma rúa, a saída do seu garaxe esta persoa iba a traballar e efectivamente estaban hormigonando, nadie lles había avisado, nin tampouco a comunidade de veciños, nin a asesoría que levaba a comunidade de veciños, e esta persona encontrouse que non podía acudir ao seu posto de traballo. Finalmente pudo resolvelo gracias á atención de un familiar, pero bueno, se non houbese podido así, pois seguramente non podría acudir ou acometer o gasto a través do transporte público correspondente, que neste caso tería que ser un taxi, porque traballaba en Iñás e hai unha distancia prudencial importante. Por tanto, entendemos que, polo motivo que sexa, a empresa adxudicataria, perdón, do servicio non está levando a cabo todas as medidas oportunas de comunicación e de seguridade e que deben de facerse as advertencias correspondentes e, por supuesto, levar a cabo unha investigación para esclarecer o que está sucedendo. Nada máis, moitas grazas. Concelleiro. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, despois de pedir informes aos técnicos municipales, quero explicar o que pasou con este tema do escape de gas. O supuesto escape de gas, porque aquí o que pasou foi que houbo unha rotura accidental dun pequeno tramo dunha acometida que daba servicio únicamente a un solar sin construcción. Non existiu en ningún momento perigo para a veciñanza nin para as vivendas. Cómpre lembrar que en este tipo de incidencias son habituais nas obras públicas, xa que en moitas canalizacións son moi antiguas, non se atopan nin a profundidade que marca a normativa, nin exactamente no lugar que refiren os planos. Neste caso, a tubaxe estaba a uns 30 centímetros cando a lexislación exixe un maior enterramento. A actuación foi inmediata e coordinada. Acudiu a Policía Local, o coordinador de Seguridade e Saúde e a empresa Nedgia, que é a titular da rede. E foi Nedgia quen, como especialista na materia, decidiu sectorizar de maneira preventiva a rede porque sempre que se actúa polo lado da seguridade. A empresa colaboradora Elecnor reparou a avería no mesmo día e sen fuga ao ambiente e sen necesidade de mobilizar nin a bombeiros nin avisar á veciñanza. Creemos que esta foi unha pequena incidencia que pasou como en moitas obras, polo tanto nós non vamos a votar a favor desta moción porque creemos que as causas están bastante claras. Nuestro grupo se puso en contacto después del aviso que hizo la compañera del bloque con la policía local para conocer qué era lo que había pasado y coincide el informe, o sea, lo que está diciendo el concejal del PSOE con lo que se nos dijo por parte de la policía local de que había sido un incidente y que estaba todo, bueno, que se había valorado, que habían ido allí, que habían revisado todo. Entonces nosotros consideramos que tampoco procede abrir nada cuando ya está todo aclarado y todo resuelto. Bien. Procedemos á votación. Algunha... Ah, Sí, quere intervir? Sí. Si me deixa rematar co debate. Moitas grazas, señor alcalde. Primeiro, a voceira do Partido Popular está rebaixando o incidente, porque está contando agora e o concelleiro de Obras primeiro di supuesto escape de gas e logo admite que hai un escape. Entón, vostede que me está dicindo? Que as tuberías que antes puxeron o goberno do PSOE a 30 centímetros estaban xa mal postas? O sea, vamos cavando sobre cavando e imos poñendo tuberías sobre tuberías. Estáme dicindo que ás 8 da mañán, cando os veciños quedaron sin gas, porque non había gas, e ás 12 da mañán, cando foi o escape e fixo un ruído que escoitou toda a veciñanza de Condes de Andrade. Podemos preguntarlle a algún dos concelleiros que estivo alí. Entonces, rebaixamos os incidentes. Bueno, pois agardamos que este pleno e esta corporación e estes concelleiros non teñan que responder nalgún momento por algunha responsabilidade de algún incidente destos que rebaixamos e que non pasa nada. Porque aquí, como nunca pasa nada, a ver cando nos pasa. Oxalá que non nos pase nada. Moitas grazas polo apoio do Grupo de Alternativa dos Veciños e insistímoslle ao Partido Popular. Que non rebaixe os incidentes, que os incidentes existen e haberá que depurar responsabilidades. Grazas. Bueno, creo que as causas están perfectamente expostas e procedemos á votación. Votos a favor da proposta do BNG. Votos en contra. Pois queda rexeitada a moción cos votos en contra do Grupo Socialista e do Grupo Popular. E os votos a favor de Alternativa dos Veciños e BNG. Punto número 6, moción do Grupo Alternativa dos Veciños para a mellora da seguridade viaria na Nacional 550 ao seu paso por Alvedro. Ten a palabra, señora Pais. Sí, adiante. Grazas, señor alcalde. A Nacional 550 no seu tramo ao paso polo núcleo urbano de Alvedro constitúe un punto de risco para a seguridade viaria, tanto para peóns como para vehículos. A vía soporta un elevado volumen de tráfico, actuando como unha arteria principal que conecta áreas residenciais e comerciais. Nos últimos meses observouse un aumento no número de incidentes e accidentes de tráfico nesta zona. Estes sucesos resultaron en danos materiais graves, afectando de xeito manifesto a vehículos que se atopaban correctamente estacionados nas inmediacións da vía. Este patrón recorrente de accidentes non só pon en perigo a integridade dos bens dos veciños, senón que tamén xera unha profunda preocupación pola seguridade das persoas. Por iso, é imperativo que o Concello de Culleredo tome cartas no asunto, promovendo de xeito urxente actuacións que garantan a seguridade de todos os usuarios da vía. Por todo exposto, preséntase a seguinte proposta de acordo para a súa aprobación polo Pleno da Corporación. Íntase ao Concello de Culleredo a que, a través dos departamentos técnicos e de seguridade correspondentes, inicie un estudio pormenorizado do tramo da Nacional 550 ao seu paso por Alvedro co obxectivo de, primeiro, analizar a sinistralidade. Realizar unha análise exhaustiva dos accidentes e incidentes ocorridos nos últimos meses no devandito tramo, identificando as causas principais e os puntos negros da estrada. Segundo, propoñer e implementar medidas de seguridade viaria. Unha vez finalizado o estudo, deberánse propoñer e executar todas as medidas necesarias para aumentar a seguridade na zona. Estas medidas poderían incluír, é unha proposta, pero evidentemente o deixamos a criterio técnico, entre outras, a instalación de radares de control de velocidade, a mellora da sinalización vertical e horizontal, a instalación de elementos reductores de velocidade como bandas sonoras ou reductores de velocidade, bueno, esto, perdón que isto é redundante, o reforzamento da iluminación nas zonas de maior risco e a reordenación do tráfico ou a creación de novas infraestructuras peonís se fose necesario. Terceiro, comunicación coas autoridades competentes. Acórdase solicitar de xeito formal e urxente a outras entidades responsables da xestión, se as houbera, colaboración para a implementación das medidas acordadas. Solicitamos o seu apoio e agardamos que sea do seu agrado. Moitas grazas. Gracias. Algunha intervención? Sí. O BNG vai a votar a favor desta iniciativa. Grazas. Ben, por parte do Grupo Socialista tamén apoiamos a moción e a estrada é totalmente nosa e no proxecto existente e nas modificacións que se fagan, pois incidiremos en que se poida facer o que vostedes indican e aí a única particularidade que pode existir é que si efectivamente está afectada por patrimonio da Xunta de Galicia, por ser a estrada de Santiago, o camiño inglés moi cercano e, bueno, pois serán as únicas, digamos, consideracións que poderían de algún xeito pois ser tidas en conta e que son vinculantes. Sí. No, simplemente dicirlle, alcalde, que, bueno, por suposto, agradecer o que acaba de comentar e, bueno, a nosa preocupación é que se leve a cabo neste mandato, entonces agradecería se nos podemos reunir o antes posible e de algunha maneira trasladarlle as preocupacións de todos os veciños da zona e poder poñer fin á redacción dese proxecto para poder darlle comenzo canto antes co presuposto que sea necesario, evidentemente, adicarlle. Pois dende o Departamento de Obras e Servicios, o propio concelleiro contactará xa con vostedes para que poidan facer as achegas. A votación, votos a favor da moción. Unanimidade. Punto número 7, moción do Grupo do Partido Popular para depurar responsabilidades e reestructurar o área de persoal tras a anulación xudicial da sanción ao xefe de servizo de Medio Ambiente, Servicios e Obras. Non sei quen ten a palabra, usted, señora Izaskun, adiante. El Tribunal Superior de Justicia de Galicia ha confirmado la nulidad de la sanción que la concejala de personal, Marta Figueroa, impuso al jefe de servicio de obras del Concello de Culleredo y ha desestimado el recurso presentado por el propio Concello. Ya en 2023, la Sala de lo Contencioso Administrativo anuló la sanción al considerarla arbitraria, desproporcionada y contraria a derecho. En aquel momento, este pleno aprobó una moción instando al Gobierno municipal a no recurrir esa sentencia y reprobando a la concejala de personal, Marta Figueroa, por ser la responsable directa de esa decisión que reiteramos los calificativos del alto tribunal: inapropiada, innecesaria y desproporcionada. Pese a la reprobación y a lo acordado en este pleno, el Concello insistió en el recurso, generando más gastos a las arcas municipales y prolongando innecesariamente un procedimiento que hoy vuelve a ser tumbado por los tribunales. Esta actuación no puede verse como un error aislado, sino como una muestra más de la trayectoria errática y nefasta de la señora Figueroa al frente del área de personal. Convocatorias irregulares, procesos caducados, contenciosos perdidos por defectos de forma, sentencias demoledoras contra el Concello y una gestión que, lejos de aportar soluciones, ha generado ineficacia, desconfianza y perjuicios económicos. Las consecuencias de esta última actuación son especialmente graves. El Concello debe asumir honorarios de abogados externos, de procuradores y costas judiciales en dos instancias, así como afrontar las posibles indemnizaciones derivadas de la decisión arbitraria de la concejala, gastos que recaen sobre todo en los vecinos de Culleredo. La parálisis de servicios esenciales, pues la suspensión del jefe de obras durante más de 2 años provocó un bloqueo en urbanismo, con licencias paralizadas y proyectos demorados, afectando directamente a vecinos, empresas y promotores. Y también el desprestigio institucional. Insistir en una sanción arbitraria y desoír a este pleno mina la credibilidad del Concello, tanto ante su plantilla como ante los vecinos, máxime cuando este órgano ya votó expresamente no recurrir la primera sentencia y aún así el Gobierno municipal decidió persistir en el error, gastando más dinero y tiempo en un recurso condenado al fracaso. Y el alcalde, José Ramón Riobó, no es ajeno a esta situación. Ha mantenido en sus responsabilidades a una concejala reprobada y ha avalado con su silencio cómplice una forma de gobernar que perjudica a todos los vecinos, demostrando que su prioridad no es Culleredo, sino mantener a toda costa una concejala desacreditada. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular entiende que este Concello no puede seguir pagando las consecuencias de esta gestión desastrosa. Es urgente depurar responsabilidades políticas, exigir cuentas económicas y reestructurar el área de personal para que este Concello recupere eficacia, credibilidad y respeto a los derechos de los trabajadores. Es por todo esto que proponemos al Pleno los siguientes acuerdos. Retirada inmediata de las competencias, instalar al alcalde a retirar de forma inmediata todas las competencias delegadas en la concejala de personal Marta Figueroa y a comunicarlo oficialmente al Pleno en un plazo máximo de 48 horas. En caso de no hacerlo, el alcalde asumirá personalmente la responsabilidad política de mantener en su cargo a una concejala reprobada por el Pleno y desautorizada por los tribunales. Solicitar la realización de una auditoría externa e independiente del área de personal que evalúe los procedimientos de gestión de recursos humanos y expedientes disciplinarios. El informe deberá presentarse en pleno en un plazo máximo de 30 días. Instar también al alcalde a iniciar de oficio un procedimiento de exigencia de responsabilidad patrimonial para determinar si la actuación de la concejala de personal ha generado un perjuicio económico al Concello y, en su caso, reclamar las cantidades que procedan. Y obligar al Gobierno municipal a presentar en el próximo pleno un plan de choque para reactivar el área de urbanismo con un calendario concreto de resolución de expedientes y refuerzo inmediato de personal técnico, incluyendo contratación urgente si fuese necesario. Y, por último, publicar en el portal de transparencia en un plazo máximo de 15 días todos los costes económicos y jurídicos derivados del procedimiento anulado, incluyendo honorarios de abogados, procuradores, tasas judiciales y posibles indemnizaciones. Ben. ¿Algunha intervención? Sí. Tais, adiante. Sí, moitas grazas, alcalde. Pola nosa parte, anunciamos a nosa abstención e vamos a ser breves para argumentalo e, basicamente, o motivo da nosa abstención é o siguiente. Podemos ter acceso a todo o expediente relativo á situación deste traballador e para nós non nos queda claro que haya argumentos xurídicos suficientes para poder apoiar todo o redactado nesta moción, habida conta de que parece que, finalmente o TSJ o que chegou a aceptar é que efectivamente se vulnerou neste procedimento sancionador o dereito de defensa do traballador, pero ese mismo dereito foi analizado tamén noutro procedimento de dereitos fundamentales, chegado a unha conclusión diferente cando o relato fáctico dos feitos e as conclusións xurídicas eran máis ou menos similares. Por tanto, ante unha disparidade de criterios xurídicos por parte de diferentes xuzgados, vamos a dicir, Moi diferente e que ambos xuzgados chegan a conclusións diferentes, nós non somos quen de contradecir isto e de poder afirmar que efectivamente estamos en disposicións de poder apoiar todos os acordos que se establecen na moción. Por ese motivo nos vamos manter na abstención. Moitas grazas. Chouciño. Sí, moitas gracias, señor Riobó. Mire, o primeiro que temos que decir a respecto de que a dirección dos plenos corresponde a vostede, señor alcalde, rogámoslle que o faga ben, que non se votou a urxencia de ningunha das propostas, das propostas que se traen, que non foron sometidas a dictamen, e procede sometelas a urxencia. Dirá vostede, bueno, pois que máis dá? Pois, bueno, hai que agarrar as formalidades, pero ademais é que resulta que tamén vai haber que votar a urxencia da proposta que trae despois o BNG, es así, de urxencia, porque non está incluída na orden do día, pero unhas e outras hai que declarar a urxencia. Ben, unha vez dito eso, nós estamos de acordo co Partido Popular en estas solicitudes, en máis que se poidan facer. De feito, a moción de urxencia que traerá o BNG a continuación, no apartado de mocións urxentes, é perfectamente complementaria desta cuestión. É dicir, que si aquí os puntos de acordo que se propoñen son a retirada inmediata de competencias á señora Marta Figueroa, pois, por suposto, recordemos que o BNG hai un ano ou aproximadamente, pois trouxe unha proposta para reprobar a señora Marta Figueroa, entre outras, por esta cuestión. Naquel momento, o alcalde aludía que estaba xudicializado. Resulta que ahora xa non está xudicializado. Como ben nos aclarou a propia señora Marta Figueroa o outro día, as sentencias son firmes. Xa non cabe recurso, porque aínda que cabía, xa non o presentaron, por fin, e deixaron de presentar novos recursos. Démonos conta que en ambos casos acudiuse ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, tanto na referente á suspensión provisional de funcións, que se declarou que era vulnerando o dereito á defensa do titular, etcétera, como a propia de suspensión de funcións durante un ano. Entonces, si en aquel momento pois ustedes non tiñan outra defensa que decir que estaba pendente de sentencia, pois en este momento está pendente de sentencia, por tanto, íbamos ben cando decíamos que esta señora non debería presidir a área que leva, que é a área de personal, que, por certo, área clave no funcionamento do Concello, que pensarán os funcionarios, que pensará a xente, cando ven que aquí o dereito aplícase a capricho da señora Figueroa, pero tamén do señor alcalde. É dicir, que aquí decídese quen permanece no seu posto ou a quen se lle arma para botalo fora ou para suspendelo durante X tempo. Todo eso teremos máis tempo de aclarar despois na proposta que trae o BNG. Pero gustaríame analizar punto por punto as propostas do Partido Popular. Retirada inmediata de competencias, por suposto. En caso de non hacerlo, el alcalde asumirá personalmente la responsabilidad política. Nós é que xa lla damos inmediatamente, non lle vamos parar a poñer unha coma, pero nós é que xa lle asignamos hai un ano, cando dixemos que, señor alcalde, vostede, unha vez aprobada a reprobación da señora Marta Figueroa polo pleno municipal, pola maioría do pleno municipal, debería cesala. O xa que ela non dixo que asumira a responsabilidade e, por tanto, dimitira. Pero pedímoslle que, en consecuencia, que a cesara vostede. E que se non a cesaba, vostede estaba vinculando o seu futuro político ao dela. Por tanto, para min, ese siloxismo está feito. Por tanto, por suposto que os seus destinos viaxan en este momento na mesma embarcación. Revisión integral da área de persoal. Bueno, fai falta. Non sei se isto ten que facer unha auditoría ou non. Ben, supoño que poderá emitir informes aos servicios xurídicos, pero en calquera maneira, todos entendemos que sí fai falta unha revisión da área de persoal, porque isto non funciona, isto non é ningún secreto. Calquera que ven ao Concello ve que pasa polos despachos e non hai con quen falar. Responsabilidade patrimonial, no terceiro punto, instar ao alcalde a iniciar de oficio un procedimento de exixencia de responsabilidade patrimonial. Bueno, isto de instar ao alcalde non nos gusta nada, porque o alcalde xa sabemos que por moito que se lle inste non nos fai nin caso, pero, ben, como iniciativa política compartímola totalmente. Plan de choque de urbanismo, obligar ao goberno municipal a presentar en pleno un plan de choque para reactivar a área de urbanismo. Estamos de acordo. De feito, é posible que nós traiamos algunha proposta no futuro próximo a este respecto, porque pouco agardamos de as iniciativas que son dependendo pois da persoa que está máis afectada por todo este tinglado que se armou. Transparencia total, publicar no portal de transparencia no plazo de 15 días todos os costes económicos e xurídicos derivados do procedimento, totalmente de acordo. Por tanto, vamos a apoiar a proposta do Partido Popular. Non entendemos ese razonamento que se fai cando hai hasta 4 sentencias. Dúas dos xulgados contenciosos administrativos, unha pola medida provisional, outra pola suspensión de funcións, e outra porque recurriron vostedes ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia dicindo que no, que va, que de ningunha maneira. Bueno, pois resulta que recaeron sentencias dicindo que efectivamente o xulgado de primeira instancia tiña razón. Entonces, trátase de 4 sentencias, 4, que están falando de que vostedes fixeron con unha persoa que lles dou a gana de forma discrecional, sin falta de motivación, perfectamente informados de que non estaban axustando esa lei. Bueno, non me estendo máis agora, haberá tempo despois, na moción que presente BNG, por suposto que aprobamos a moción do Partido Popular, conte con noso apoio. Moitas grazas. Simplemente aclararlle que as mocións que veñen na orde do día do pleno non é necesario votar a súa urxencia, porque están presentadas en tempo e forma que antes da Xunta de Voceiros. Son as posteriores as que habría que votar a súa urxencia, que son as urxentes son as que se presentan despois da Xunta de Voceiros. E en calquera caso que habría que, si se por un feito formal, si así o aconsellara o secretario, pois ratificar a súa inclusión na orde do día. Unha cuestión de forma que neste concello pois habitualmente se aceptan todas as mocións e as de urxencia pois efectivamente se sacan adiante cando son urxentes, cando hai plazos ineludibles e hai que traer unha moción urxente pois por unha cuestión de que se pode pasar un plazo, unha data ou se xustifica adecuadamente a urxencia e aí sí que nese punto hai que votar esa xustificación de urxencia e posteriormente, se o voto é afirmativo, proceder ao seu debate. Ten a palabra a concelleira de persoal e voceira Gracias, deste alcalde. grupo. Bueno, ante esta moción yo quería hacer una petición a la portavoz del PP, que deje la moción sobre la mesa, porque por una razón sencilla, el día de portavoces se presentó esta moción en tiempo y forma, como bien se ha dicho, cuando no se había leído la sentencia. Entonces, no tengo problema en que se traiga, se debata y demás, pero me parece, así como agradezco que en esa junta de portavoces la portavoz de Alternativa pidiera todas las demandas vinculadas, porque no solo una, hay 4 demandas relacionadas con este tema y no, como dice el señor Tono, todas en contra del Concello, al contrario, todas a favor menos esta. No hay una arbitrariedad porque hay divergencia de opiniones en distintos juzgados. Sí me gustaría que se leyeran las sentencias, todas, todo el procedimiento. El procedimiento no fue una sentencia, quizás fueron varias. El Concello ganó todas. Esta sí se recurrió porque se perdía y en ningún momento se justificó, se dijo en esa sentencia que no hubiera agresión. Solo se habló de la desproporcionalidad de la sanción, simplemente. Entonces, como entiendo que esta moción está planteada desde el no haber leído o no haber tenido toda la documentación, hago esa petición, si es posible. Si no, empiezo mi intervención sin ningún problema. Yo creo que está más que justificado lo que pedimos en la moción y no la retiro. Perfecto. Bueno, pues entonces para comentar, quería comenzar, bueno, con pequeños recordatorios. Como el portavoz del BNG también recordó que había sido la concejala reprobada en noviembre del 2023 por este motivo y por muchos otros que podemos recordar. Podemos recordar una RPT que PP y BNG, votando de la mano, y llevaron al contencioso y tuvieron que desistir en el procedimiento porque no vieron recorrido ese RPT, una RPT que beneficiaba a los trabajadores. Señor No, perdón, señor Chouciño, Chouciño, si me deja acabar. Disculpe. El PP lo llevó al contencioso con el apoyo y los votos favorables del BNG. Disculpe, concelleira. Vamos a procurar, igual que se respetan as intervencións de todos os concelleiros, que por favor non se interrumpan as intervencións dos concelleiros e concelleiras. Si queren tomar as anotacións que consideren, anótenas e no seu punto ou no seu turno, pois fagan as consultas que consideren oportunas. Parece unha falta de respeto absoluto. Non é unha falta de respeto, pero vostede ten todo o dereito do mundo ao no seu turno decir o que vostede considere e replicar o que considere. Entonces, un poquiño de orden e que non volva a suceder, por favor. Adiante, concelleira. Gracias, alcalde. Bueno, como decía, ese RPT fue llevada al contencioso por parte del Partido Popular, con el beneplácito del BNG, digámoslo así, y terminaron desistiendo en el proceso, lógicamente, porque no tenía recorrido. También podemos recordar cuando el BNG, con el apoyo del PP, pidieron el despido inmediato de la asesora jurídica en base a un titular de prensa y una sanción, una sentencia no firme. Este equipo de gobierno tomó la decisión lógica y acertada de esperar la sentencia firme, la cual salió favorable a la trabajadora. Y mi pregunta es, ¿qué hubiera pasado si la hubiésemos despedido como pedían PP y BNG? ¿Quién asumiría los daños económicos, laborales y personales que se le causaron a esa trabajadora? Podemos recordar también el proceso de selección de 4 policías que el BNG, con el apoyo del PP, recurrieron y paralizaron, acusando al equipo de gobierno de falta de transparencia, alegando que el proceso era nulo, anulable. Bueno, consiguieron retrasar casi 2 años la toma de posesión de esos 4 opositores que habían aprobado legítimamente, y el Consejo Consultivo terminó dando la razón al equipo del Gobierno, que todo el proceso se había hecho con total legalidad y transparencia. Hubo perjudicados también. ¿Quién asume esa responsabilidad? ¿Hubo algún opositor que había aprobado que dejó su puesto de trabajo para tomar posesión como policía local en Culleredo y tuvo que esperar 2 años con la consecuencia económica que le conllevó? Aquí a lo mejor podemos empezar a reprobar a concejales que no son del equipo de gobierno, ¿eh? Esa decisión retrasó 2 años. 2 años que esas personas puedan estar trabajando a día de hoy en la plantilla de la Policía Local de Culleredo. Se acusó a esta concejala reprobada en más de una ocasión, y lo ha mencionado ahora Izaskun, de haber dejado caducar una OPE, una oferta pública. Yo le digo, hay que informarse. Pregúntele a los 27 trabajadores y trabajadoras de este concello que han promocionado hace como un año y ya su vida laboral ha mejorado, querían una promoción y se ha hecho efectiva. Esa OPE caducada que sale una y otra vez y otra vez y otra vez. Falta de información, repito, y mi puerta nunca ha estado cerrada para dársela. Se puso en duda también, por parte del BNG también con el apoyo del PP, el proceso de estabilización, la ley de estabilización, que si se perdían puestos, que si no se perdían puestos, lo recordamos, porque hace tiempo, pero fue así. Resulta que el proceso de estabilización se ejecutó y los trabajadores estabilizaron. Ahora tienen una estabilidad laboral, que era lo que buscaba esa ley, y se ejecutó en esta administración, en este concello, en tiempo y forma, que no lo pueden decir todas las administraciones a día de hoy. Podríamos hablar de más. Podemos hablar de bases, que se decía por parte del BNG, que si la titulación requerida no era la apropiada, después resulta que sí era la apropiada, no se volvía a saber nada. De estos temas que he dicho, que es un resumen y podría seguir, pero creo que no procede dilatar esto, todo esto en ningún momento se volvió a decir más. Se repitió hasta la saciedad, hasta que todo se aclaró, hasta que hubo una sentencia firme, hasta que se vio que la RPT era correcta, que la OPE está ejecutada. Ahora no se dice nada, pero tampoco se pide perdón, tampoco se piensa en los perjuicios que se causan a los trabajadores. Porque me parece muy bien que se me acuse de no defender a los trabajadores porque se presenta un expediente disciplinario a un trabajador por una agresión. No lo olvidemos, una agresión, ¿vale? Cuando el resto de trabas que se han puesto en otros procesos han perjudicado a gente y aquí nadie ha pedido perdón. Y nadie ha sido reprobado, porque este equipo de gobierno no juega en esa liga. También apuntar que cuando se da una agresión en el puesto de trabajo, este equipo de gobierno, sea de quien sea y venga de quien venga, va a instruir un expediente. Si el agredido presenta una denuncia diciendo que fue agredido, este equipo de gobierno va a abrir una instrucción. Yo pregunto, señora Gorostizu, si usted gobernara ante una agresión, ¿qué haría? Seguir el procedimiento que marca la legalidad. Correcto. El proceso que marca la legalidad es iniciar, que es lo que firma el político, iniciar el expediente sancionador. Se nombra un instructor o instructora y un secretario o secretaria, y a partir de ahí es, digamos, como el secreto de sumario, hasta el final del proceso. No hay participación política de ningún político de ningún color en ningún ayuntamiento, ni aquí, ni en Cuenca, ni en Guadalajara. Es el instructor, instructora los responsables del expediente. Si pidieron acceso al expediente, que no lo sé y tengo serias dudas, hay multitud de testificales presenciales del hecho y de la agresión. Bien. Después el instructor propone una sanción y resuelve el político, claro que sí. Firma en base a un informe técnico. A un informe técnico. No es una decisión arbitraria. Y así lo dicen las dos sentencias que hacía mención, y se lo agradezco a la portavoz de Alternativa, que una sí nos dice que no se vulneró ningún derecho fundamental, cosa que es de agradecer porque para nosotros es un tema intocable. Intocable. No se vulneró ningún derecho fundamental y lo dice la sentencia. Cuando antes decía que había 4 sentencias vinculadas, sí las hay. Hay la de la cautelar, que fue ganada por este concello. Hay la de vulneración de derechos fundamentales e indefensión, que fue ganada por este concello. Y hay la de la sanción, que la perdimos en primera instancia y se recurrió. Y lo único que dice no es que no hubo agresión, no entra en el fondo del tema. Entra en que al juez le parece desproporcionada, no lo compartimos, lo acatamos, como cualquier sentencia. El instructor consideró, también es verdad que el instructor, las herramientas que usa son la legislación de la comunidad autónoma, los baremos y los motivos que establece para temas sancionadores la Xunta de Galicia. A lo mejor hay que plantearse modificarlos. Claro, no interpreto mal. De hecho, si se coge la legislación, hay tramos. Hay tramos. Hay motivos de sanción y hay tramos de sanción. ¿Puede ser desproporcionado? Pues puede ser, para el juez lo fue, así lo dijo. Para el instructor en aquel momento, no. Pero en ningún momento se debate que no hubo agresión, que fue arbitrario, y de hecho, ahora un apunte que me pasaron, que está muy bien, que es la divergencia de criterios judiciales excluye la arbitrariedad. Si un juez ha determinado que el procedimiento fue correcto y no generó indefensión, es jurídicamente imposible sostener que la resolución sancionadora fuera manifiestamente injusta o arbitraria. La posterior anulación del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, basada en una interpretación distinta sobre el mismo punto, evidencia que existe una controversia jurídica razonable. Bien, dicho esto, esto no es una moción jurídica, es una moción política. Mi opinión, una frase que me gusta mucho, que es que no se puede tapar el sol con un dedo. Y eso me refiero a que no podemos tapar el Cetim trayendo a reprobar de nuevo. Le agradecería un poquito de respeto, yo siempre soy respetuosa con vosotros. Yo creo que son cortinas de humo que se entra en lo personal, que yo creo que, repito, este equipo de gobierno no juega en esa liga y no va a jugar nunca, porque si jugáramos creo que tendríamos motivos para reprobar y lo hemos demostrado, que cuando hablan de defensa de trabajadores creo que ni PP ni BNG pueden dar lecciones de eso. Esta concejala reprobada ha ejecutado y está ejecutando las OPEs en tiempo y forma. Llevó a cabo una estabilización, una funcionarización, una promoción interna. Hemos llegado a un acuerdo de convenio y acuerdo negociado, que ahora lo voy a decir aquí públicamente y que conste en acta, se traerá a pleno a ratificar y espero que tenga el apoyo de toda la oposición, firmado por todos los sindicatos. Simplemente, eso se acordó, llevó mucho tiempo, es verdad. Esto lo hizo esta concejala reprobada y este equipo de gobierno, que la apoya. Por todo esto, no comparto la moción en ningún punto ni en ninguna coma. Me parece totalmente sin fundamento, sin información, sin haberse leído la documentación. Se puso a su disposición, es cuestión de interpretar, de leer, de querer. Podría leerles, porque estuve mirando curiosamente, miras y encuentras noticias, ¿no?, de concellos gobernados por el PP. As Nogais, condenado a readmitir a una trabajadora y a abonar los salarios desde su cese. Vilasantar, gobernado por el PP. Condenados a un despido nulo y tienen que remitir a la trabajadora y abonarle daños morales. Eso sí ya, bueno. Concello de Carballo, BNG, condenado a readmitir a una trabajadora y gobierna el BNG. El Concello del BNG también, de Pontevedra, despido improcedente y obliga a indemnizar con 130.000 euros a esa trabajadora. Podríamos seguir, ¿eh? Muchísimos más. Con mirar la prensa, buscar titulares o incluso sentencias en las bases de datos donde están. Con la vara de medir del PP y del BNG en lo que plantean en esta moción, creo que sus propios compañeros de partido quedarían bastante mal parados. Por todo esto, el voto del Partido Socialista va a ser en contra. Gracias. Algunha intervención máis? Sí. Dais. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Nós pola nosa parte queremos facer unha aclaración para intentar ser o máis obxectivos posibles e é a seguinte, e desde aí tamén que se entenda o motivo do noso voto. Para simplificar e tamén para que os que nos escoitan o poidan entender. Efectivamente, se tramitaron varios procedimentos neste asunto un primeiro donde se discutía si efectivamente se había vulnerado diferentes dereitos fundamentais, pero principalmente o dereito de defensa do traballador. Nesa sentencia, o xuzgado que conoce da causa considera que non e entra a analizar os feitos e efectivamente os mismos feitos que despois se evaluaron por outro xuzgado considera que son susceptibles de non vulnerar ningún tipo de dereito fundamental, neste caso en concreto sobre todo o dereito de defensa. Posteriormente hai dous procedementos a posteriori, independientemente da xubilación, que se non o puiden comprobar e por tanto non vou a entrar a evalualo aí, pero que tampouco é o que nos trae aquí con esta moción. Como digo, hai dous procedementos posteriores que se tramitaron no mismo xuzgado, que é o contencioso número 2 da Coruña, e que aí sí efectivamente ganou o traballador. Marta, aí me vas a ter que perdonar, voute ter que corregir, porque a medida cautelar sí que a ganou o traballador. Entón, dito esto, a medida cautelar, a sentencia o que establece é que efectivamente considera que non se seguiu co procedimento establecido. E despois, no procedimento principal, que vén a analizar todo o procedimento en sí, o que establece o xuzgado é, en primeira instancia, determina que non se levou a cabo o procedimento establecido e que, por tanto, non se lle deron traslado ao traballador das testificales e que desde ese lugar se vulnerou o dereito de defensa e posteriormente entra a analizar o fondo de asunto. Sin embargo, despois, o Tribunal de Xusticia de Galicia, que é quen ditamina a firmeza da sentencia porque non foi recurrida a posteriori, di que é simplemente susceptible dun defecto de forma, que non deben de entrar a analizar o fondo do asunto, por tanto non hai análisis a día de hoxe do fondo do asunto e que o único que nos temos que quedar é que considera ese xuzgado que se vulnerou o defeito de defensa do artículo 24. Por tanto, estos concelleiros, ante dúas sentencias que analizan o mismo e que teñen criterios diferentes, considera que non temos motivos suficientes para respaldar unha moción deste calibre. É o que queríamos aclarar porque creemos que quede claro e porque despois xa adianto que é o mismo que vamos a facer valer seguramente despois na moción que se presente por parte do BNG. Moitas grazas. Alcalde, solo un inciso. Sí. Tais, tiene razón, la cautelar sí, la cautelarísima sí que es verdad que fue a favor del Concello. Señor Chouciño. Ben, imos ver. Si antes fixen unha interrupción, é porque se estaba dando un dato falso, un dato concreto que é que o BNG e o Partido Popular acordaron en pleno levalo ao contencioso. Pero que despois levou no Partido Popular. Oiga, é que non se acorda que leve o Partido Popular, acórdase que o presente o Concello, e iso non foi así. Entonces, despois remenda e di que levou no Partido Popular con el, como dixo, co acuerdo, coa connivencia, coa colaboración, como dixo? É que, en fin, claro que merecía unha interrupción, verdad? Porque era falso ese dato. Por tanto, a ver, hai que ter un pouco de seriedade. Ben, falaba da cuestión sobre a titular da asesoría xurídica. Oiga, é que aquilo era un caso de alarma. De feito, a día de hoxe, pódese afirmar que temos na asesoría xurídica a unha delincuente. Que, sí, é así. Falaba tamén do proceso dos policías. Lo voy a interrumpir yo. Diga, veña, señor Vamos a ver yo creo que la acusación que acaba de decir ahora, Sí. cuando, creo que el Tribunal Superior de Justicia, Tribunal Superior ha dicho todo lo contrario, creo que es una afirmación que yo creo que debería de retirar. Creo que debería de retirar. Es una afirmación, de verdad, muy fuerte. E aparte, como usted acaba de decir, falsa. Aquí hay instancias judiciales y la más alta instancia judicial ha dicho todo lo contrario de lo que usted acaba de decir. Me parece muy fuerte, muy fuerte. En absoluto, señor alcalde. Cando unha persona comete un delito, é un delincuente. Xa non é un presunto delincuente. Outra cuestión é que entremos en outros extremos. Pero cando unha persona comete un delito, deixa de ser presunto, perdón, cando queda probado que cometió un delito, deixa de ser un presunto delincuente para ser un delincuente. Ben, unha vez dito eso, falaban tamén do proceso dos policías. Oiga, como si non... Eu, cando chega algún acordo, algunha resolución de algún de ustedes, é que sempre pon ao final, porque ten a obligación de poñelo, según a lei de procedimento administrativo, contra esta resolución cabe recurso en tal plazo e tal, e tumba. E iso forma parte do proceso, ou non. Por tanto, nada do que se fai é contrario ao dereito cando se presenta un recurso, cando se informa aos interesados de que teñen dereito a presentalo. Ben, usted falaba dos que resultaron afectados, pero os que resultaron tamén afectados, ou déronse por afectados xente que estaba participando nun proceso que se consideraba que estaba trucado. Ben, insiste vostede, Marta Figueroa, señora Marta Figueroa, na palabra agresión, pero é que no texto da sentencia fala de que aquelo non pasa de unha trifulca, unhas voces, un contacto físico, mellor, que está moi lonxe dunha agresión, que é unha cuestión, sí, a ver, hai algún parte de lesións? Aí acudiuse ao médico por algún parte de lesións? É que o di o xulgado, que non é a opinión subxetiva de quen lle fala, di o xulgado, algo que non está fora de pasar en calquera centro de traballo, incluído o propio xulgado. Eu creo que din algo así, non teño esa cita literal, porque serían tantas. Entonces, vostede insiste en falar de agresión, creo que a estas alturas, cando xa o xulgado se pronunciou así, é faltar á verdade e, ademais, con intención. Con intención, xa fixeron o resto, o sea que... Ben, preguntáballe vostede ao señor Gorostizu, eu dome por aludido, desde o BNG damos por aludido, que faría si efectivamente houbera unha situación como esa ou como calquera outra? Pois efectivamente, non? Iniciar un proceso de investigación, non? E cando se teñen todos os informes do organismo encargado do servicio da asesoría xurídica municipal, que é a Secretaría Municipal, e todos os informes din que se están pasando tres pueblos, por dicilo que se me entenda, Teño aquí citas, podémoslas ler, en aquel mismo momento, e que lle din que os informes son desfavorables a que se inicie a acción, que me está dicindo de que vostede só iniciou e despois pois xa foron os instructores e tal? No, é que para o inicio que toma usted a decisión, xa estaba perfectamente avisada que se estaba pasando tres pueblos. E a conclusión, en sentido xurídico, era desfavorable. Que queda máis elegante. Pero de pasarse tres pueblos, creo que entenderon todos, non? Entonces, eso é o que lle avisan. Pero que despois avisan yo ao señor alcalde cando emite a resolución. O señor alcalde, cando emite a resolución, tamén lle avisan. É dicir, que lle avisan por activa, por pasiva e por todas partes de que se están pasando tres pueblos, que non están motivando unha acción contra un funcionario, que deberían parar en ese punto. E ora para o xulgado. E ora para o xulgado. Por certo, que nos falaba a señora Marta Figueroa, temos noticias de persoal, bueno, mira, ben, 3 anos e pico despois, ou máis ben 40 anos despois, en realidade, que teñamos noticias novas en materia de persoal, como houbo outras veces, pero gustaríanos que desta vez, eso que di de que habería un acordo negociado que iría a pleno, que desta vez, por primeira vez, e de forma excepcional, tuviéramos acceso ás actas esas das reunións da representación dos traballadores, porque nunca nos aportaron. Ben, con todo isto. Con todo isto, pois nada máis. Xa nos pronunciamos a favor das propostas do BNG, perdón, do Partido Popular, e que despois que traeremos a nosa propia proposta do BNG, que intentará ser, pois, un pouco máis contundente e complementaria a esta outra. Moitas gracias. Sí. Zaskun. Sí, cierro el debate de la moción que ha sido presentado por nosotros. Y, Marta, o sea, estamos hablando, todo lo que hemos traído habla de hechos probados en sede judicial. El Tribunal Superior de Justicia confirma la nulidad de la sanción impuesta al jefe de servicio de obras y la sentencia lo dice alto y claro. Medida desproporcionada, injustificada, sin pruebas y vulnerando los derechos fundamentales. Y no olvidemos que la secretaria municipal lo advirtió por escrito que la medida era ilegal. Y aún así la concejala de personal, Marta Figueroa, siguió adelante suspendiendo de empleo y sueldo a un funcionario clave, bloqueando urbanismo y obras durante meses y obligando a los vecinos a esperas interminables para una licencia. Y mientras, el Concello ha pagado y seguirá pagando miles de euros en abogados, en costas y en indemnizaciones. Es un abuso de poder consciente. Y el problema es que no es un hecho aislado, señora Marta Figueroa, como usted ha querido ahora decir. Recordemos que tenemos sentencias, la 206/23, que declaró a este Concello que vulneró el derecho fundamental a la conciliación de una trabajadora, madre de dos hijos menores, con un padre dependiente y que se le negó el horario reducido. Y se le empujó a una excedencia y el Concello tuvo que indemnizarla con 6.251 euros. Usted no dice nada de esto. Es que ya, como esta sentencia hay otra. Son tres sentencias que condenan al Concello por vulnerar los derechos de los trabajadores, señora Marta Figueroa. Aquí, siempre favorables a las trabajadoras que reclaman conciliación, un patrón hostil hacia las madres trabajadoras impropio de una administración que presuntamente presume de progresista. Pero si hablamos de incumplimientos graves, lo que están haciendo con la RPT y la actualización de los niveles es escandaloso. En la última modificación de RPT, en la que nosotros nos abstuvimos para que saliese adelante, habíamos llegado al acuerdo que usted se comprometía a actualizar los niveles. ¿Y qué es lo que estamos viendo? Que los trabajadores tienen que ir al juzgado a reclamar lo que es de ellos porque este gobierno no quiere hacerlo. ¿Qué pasa con los niveles? ¿Cuántas sentencias ha habido dándole la razón a los trabajadores? 3 trabajadores han tenido que ir a denunciar porque siguen vulnerando sus derechos. No sé, ¿a qué esperan para aplicarlo al resto de la plantilla que están en la misma situación que estos trabajadores que denuncian? Mire, cada día que pasa incumplen un acuerdo plenario, vulneran la igualdad retributiva y condenan a más trabajadores a tener que ir a los tribunales. Y esto no es solo negligencia, es una falta de respeto flagrante a los empleados municipales y a la legalidad. Y mientras tanto, cuando la oíamos hablar de todas las bondades que ha usted hecho en este mandato y en el anterior, si hacemos una radiografía de cómo está la plantilla municipal, es de vergüenza. Seguimos sin la RPT, porque sigue sin fiscalizar durante cuántos meses que hemos preguntado por la RPT y está sin fiscalizar. ¿Y por qué? Porque seguimos con un atasco en contratación. ¿Por qué? Porque no se cubren los puestos de trabajo que quedan con bajas ni vacantes. Siguen con su misma política. Y sin trabajadores el Concello no sale adelante y ustedes no ponen medios para cubrir los puestos que quedan vacantes o de las personas que se jubilan o que cogen bajas largas. Y seguimos igual, señora Marta Figueroa, no hay ningún avance. Y después, nada. Nosotros tenemos clarísimo que tienen que esto ha sido un tema, es una moción política en la que queremos responsabilidades políticas que asuma usted o, si no, el señor alcalde, y que esto tiene que empezar a funcionar. O sea que así está. Yo solo una aclaración. En el debate de las mociones sí que existe un turno de réplica, es decir, perfectamente podría replicar doña Marta Figueroa. No estaba cerrado el debate, digamos, ¿eh? Pero no vamos a decir nada, lo vamos a dejar así. Vamos a ver, cuando se hacen alusiones a contenidos que no tienen nada que ver con el sentido de la moción, ¿eh? Hay que darle turno de palabra a la otra parte, ¿de acuerdo? El reglamento lo dice así. Me imagino que se lo habrán leído. Votos a favor da proposta do Grupo Popular. Votos en contra. Abstencións. Pasamos agora ao punto de mocións urxentes. Temos unha moción presentada fora de plazo polo BNG, que di moción para a posta en coñecemento da Fiscalía dos feitos citados na sentencia do TSJ do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia polo proceso do Goberno Municipal de Culleredo contra un funcionario. Antes de proceder á votación de urxencia, me gustaría que xustificara a urxencia desta moción. Pois gracias por darnos a oportunidade de xustificar a urxencia, señor alcalde. O motivo da urxencia é que, como ben explicou antes a señora Marta Figueroa, cando nos enteramos desta cuestión, pedimos acceso á sentencia que non tuveramos hasta ese momento. Dásenos a sentencia, xa tiñamos outras anteriores, e en ese momento vemos que efectivamente procede unha acción inmediata por o descrédito municipal que xenera o feito de que se trate aos funcionarios de forma desta forma, é dicir, de que se lle sancione de forma con falta de motivación, vulnerando os seus dereitos fundamentais, vulnerando o seu dereito á defensa e dando con el na rúa, implicando tamén o que vai ser un coste para o Concello e implicando tamén o que, como decía, o descrédito para a administración municipal. E, por suposto, o carecer nada menos de que o xefe de servicio que exercía sobre as súas funcións sobre dúas áreas como urbanismo e obras. E que quedamos sin ese funcionario durante un tempo que ocasionou un retraso moi importante nas dúas áreas. Ese é o motivo polo que propoñemos que se aprobe a urxencia desta proposta. Moitas Ben, gracias. para noso criterio, o contido da moción non é urxente. Ademais, non se pode, de algún xeito, decirlle a quen ten a capacidade organizativa do Concello, que é o equipo de goberno, o alcalde, obligalo a traverso do pleno a facer esta cuestión. E, ademais, vostede ten plena liberdade como concelleiro ou calquera persoa pode facer esa denuncia que vostedes plantexan aquí en calquera momento na propia fiscalía, de forma individual, non fai falta que o faga o pleno. Por lo tanto, non consideramos que sexa unha cuestión urxente, é unha cuestión que vostede pode facer mañán mismo, pasado ou dentro de un mes, cando considere, vostede, pero en boa fe lle digo que nós non vamos a acatar unha moción que non entra dentro das competencias propias do pleno. En calquera caso, non a consideramos urxente. Estou xustificando o noso voto en contra da urxencia. Vale. Entonces, si lles parece, votamos a urxencia da moción. Sí, sí. En alguna ocasión se ha votado la urgencia sin cumplir con los requisitos que habíamos establecido. Recuerdo que hace un par de meses, creo recordar, que Miguel de Alternativa habíamos debatido la moción aún no cumpliendo los requisitos que habíamos establecido para votar la urgencia o no. Sí que es cierto, nuestro grupo municipal no tiene problema en votar también, en este caso, la urgencia, pero quiero ser también sincera con el portavoz del bloque, que esto se presentó por la mañana, nosotros no pudimos leer la moción y es también un tema lo suficientemente importante ver cómo la han planteado para poder recurrir a Fiscalía con este tema. Entonces nosotros lo que le pedimos es que no tenemos problema en que se debata o en votar la urgencia, pero nosotros no nos abstendremos o le pediremos que la deje encima de la mesa, lo que ellos prefieran hacer. Procedemos á votación de urxencia. Sí. Se me permite, despois do anunciado polo Partido Popular, evidentemente, si vamos contar coa súa abstención de orixe, antes de entrar en debate, pois efectivamente, procedemos a retirala, traerémola ao seguinte pleno e debatirémola en ese momento. Entendíamos que era moi necesario unha acción contundente como a que propoñíamos, que era poñer en coñecemento, atención, da Fiscalía os feitos que para nós podían ser indicio de constitutivo de delito. E, señor alcalde, voulle facer con sorna O agradecemento de que me recorde que o podemos levar nós, pero tamén podemos traelo a pleno para que o decida o pleno presentalo, porque entendamos que o suxeito afectado é a Corporación de Culleredo, é o Pleno de Culleredo, é o principal órgano decisivo en este tipo de cuestións, é de que ten que facer a defensa da institución municipal. Por tanto, claro que procede que se debata en pleno, e que se delibere, e que se intente facer algo máis que unhas meras declaracións, con unhas meras solicitudes. Bueno, nada máis, con isto chega. Deixámoslo entonces para o próximo pleno no que volveremos presentar. Moitas grazas, moi amables. Perfecto, pois queda enriba da mesa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que son rogos e preguntas. Rogos, algunha pregunta? Pois se organizan vostedes como desexen. Empezamos pola Alternativa, BNG e Grupo Popular. Sí. Gracias, señor alcalde. Temos un rogo e varias preguntas. Vou a empezar polo rogo. O rogo neste caso, aínda que xa o realizamos todos os grupos da oposición na comisión correspondente, pero queremos traelo aquí porque naquel momento vostede non estaba e tamén yo quero facer extensivo, e é que se nos informe a todos os membros da corporación ca antelación debida cando haya calquer acto de carácter institucional para que podamos acudir debidamente en forma e que podamos de alguma maneira organizarnos para poder estar, xa que simplemente por poñer en contexto, recentemente hubo un acto organizado pola FEGAMP que se llevaba traslado a todos os concellos para celebrar un minuto de silencio en solidaridade do pobo palestino e os grupos da oposición non podemos estar porque non tuvemos a convocatoria debidamente formal. Entonces, lle agradecería, e tendo en conta de que, bueno, mal que me pese, é unha realidade que se reitera no tempo en diferentes cuestións, pois que nos informen de isto, que ademais é que nos vamos a enterar igual e que ademais é que estamos no noso dereito e a súa obligación. Non entendemos por que se sigue reiterando isto cando yo vimos pedindo perdón dende o inicio do mandato. Faime Bueno, sopesar que por algún motivo non quere que no, estemos alí. Teño que pedirlles disculpas, lóxicamente, a cuestión foi un requerimento que hubo por parte da Federación Española de Municipios que nos chega, aí había unha serie de cuestións que se plantexaban da propia federación, a máis rápida que podíamos levar a cabo pois era o minuto de silencio, porque non tiñamos programado ningún acto que poidera ser facerse nese momento, e o certo é que o que se acostuma a facer é enviar pois con antelación necesaria pois ou un correo electrónico ou as miñas propias secretarias ou algunha persoal administrativo do propio concello, pois é o que dá os avisos polos departamentos. Entereime de que a vostedes, pois por algunha circunstancia non os avisaran, pero non era ni moito menos no ánimo de que non estuveran alí, porque creo que nesas cuestións cantos máis estemos e máis representación política exista, pois eso, pero foi un cousa un tanto pola premura da situación e o ver si podíamos facer un minuto de silencio e poderá ser suficiente non ter ningún acto programado, porque foi pola mañán cando nos notifica a FEMP que hai esa cuestión. Colo tal, atendo o seu rogo plenamente, xa din instrucción en alcaldía que cando houbera unha cuestión destas características que se avisara aos voceiros telefónicamente, que se vos envíe un correo para que cando menos quede constancia de que se vos avisa, e se non, bueno, pois, o resto do persoal pois se fai avisando a cada departamento, o responsable de cada departamento. O sea, non hubo ningunha mala fe ni nada por estilo, e menos neste tema que hoxe traemos a pleno e hubo, bueno, creo que hai o máximo consenso. Fíxese que dou por feito que isto é así, non teño por qué debatillo, ni moito menos, pero sí que é verdad que poño este exemplo porque é o recente, pero é extrapolable a situacións anteriores. Entonces, bueno, pues, polo motivo que sea non se nos está comunicando, agradecería que isto poña fin por fin e que de ahora en adiante se nos traslade, como decimos, en debida forma, e se non se pode pola premura, pois polo menos que se nos chame por teléfono, pero que estemos informados, porque creemos que estamos no dereito e vostedes na obriga de facelo. Por suposto. Dito esto, paso a relatar as preguntas, e as preguntas son as seguintes. A primeira, Bueno, nos gustaría coñecer, é un tema recurrente, pero evidentemente traémolo de maneira recurrente, e non só nós, sino todos os membros da corporación, porque nos preocupa e porque ademais é importantísimo para o bo proceder do Concello, coñecer como están os avances na área económica, máis en concreto con respecto á figura de vice intervención no seu caso, que foi proposta por este grupo municipal e que parece que se aceptou, pero nunca prosperou a súa, hasta hoxe, que eu sepa, a súa adopción como tal na correspondente RPT e que desde aí se poderá sacar a plaza correspondente, ou por parte do BNG se propuxo tamén outra alternativa para subsanar esta cuestión e non somos coñecedores de como está o tema. Entonces, sí que se nos agradecería saber como está esta cuestión e sobre todo que se arranxe canto antes e que se poida dotar o departamento de todas as persoas que necesitan, pero sobre todo, como mínimo, cubrir o posto de intervención. Eso por un lado. Por outro lado, no seu día propuxemos unha moción relativa á mellora da sede electrónica da páxina web. A sede electrónica xa está en funcionamento, pero sí que é verdad que queremos saber como está a tramitación da páxina web e, sobre todo, como está a tramitación para a implementación do videoacta e a administración electrónica. Queríamos ter coñecemento de como está ese expediente. Terceiro, queríamos coñecer, a raíz tamén dunha moción proposta no curso pasado, se este ano se vai a continuar co programa de Educa en Valores, que o ano pasado propuxemos e se adoptou gracias ao apoio de todos, e tamén, coñecer tamén como foi o ano pasado, porque non tuvemos máis coñecemento do tema, e sobre todo se este ano se vai a levar a cabo tamén. E por último, esto son peticións xa veciñais, especificamente ditas, e en concreto da parroquia de Almeiras, xa que nos trasladan os veciños, e temos coñecemento tamén por prensa, de que están preocupados, sobre todo na asociación de veciños, da terminación da obra que se levou a cabo mediante a Diputación na rúa en concreto San Xiao, que, esa obra quedou pendente de finalizar porque parece que había unha mellora no proxecto e, digo porque mirei esta tarde, teño o dato, o 15 de agosto saliu en prensa que tanto Diputación como Concello lle iban a dar a premura suficiente para reanudar a obra o antes posible, e a día de hoxe, finales de setembro, non temos constancia de que sexa así, porque pasei este día por alí e sigue igual. Entón, si nos pode dicir como está isto, por favor. E tamén nos preocupa a situación da rúa Marqueses de Almeiras, que é unha rúa que xa lle trouxemos en varias ocasións, está absolutamente intransitable, calquera que pase por alí o pode comprobar, e os veciños desesperados e con razón. Entonces, que vai a facer con esa rúa? Falábamos no seu día de metela naquel proxecto que iba, de alguna maneira, intentar subsanar diferentes estradas da parroquia, pero non temos máis coñecemento ao respecto. Entonces, por favor, delle premura, porque de verdad que é desesperante para os veciños e xa digo con toda a razón do mundo. Nada máis, moitas grazas. No que respecta a Marquesa das Almeiras, efectivamente, hai que proceder ao seu asfaltado. Creo que dentro das partidas que hai para a rehabilitación, pois é unha das que están previstas rehabilitar. En canto ao tema de Rúa San Xiao, pois o que hubo foi un achegamento por parte do propietario dunha parcela para facer unha cesión de terreno para poder facer unha beirarrúa, o que provocou que para que non correran os plazos da propia obra, houbo que suspender a obra, facer un modificativo de crédito da propia asignación presupuestaria para esa obra por parte da Diputación Provincial. Se levou a pleno toda vez que podemos firmar co propietario pois esa cesión de terreos, e hubo un período de alegacións que hai que cumplir, e se estaba pendiente, porque esa obra estaba afectada por patrimonio, pois estaba pendiente de que esa modificación que conlevaba pois unha nova beirarrúa e un novo proxecto axunto, pois que poidera contar co permiso de patrimonio que xa está, e por parte da Diputación Provincial xa se falou ca empresa, iba a comenzar esta semana, pero hai unha pequena discrepancia pois co propietario da parcela en canto ao replanteo da obra. Están tratando de subsanalo e o que nos indica pois a propia Diputación é que si ben se iba a empezar esta semana, con toda a maquinaria facendo ese muro de contención para facer esa beirarrúa, pois se pospón o plazo unha semana mínimo hasta que subsanen esas incongruencias que había co propio propietario da parcela. De acordo? Despois, na pregunta número 3, non sei, sí, concelleira. Nada, comentar que sí, que efectivamente no tercer trimestre do curso pasado comezou o programa. De Educa en Valores, imos continuar con el, por suposto, e de feito enriba da mesa pois hai outras propostas para ampliar este programa que saleu de aquí do pleno. Non teño ningún problema en falar, como sempre, contigo, se queres saber máis sobre os que temos encima da mesa, sin ningún problema, Tais. Sí. Ben, canto a páxina web, evidentemente está adxudicado a páxina web xa, imaginamos que en breve pois estaremos en disposición xa de poder facer que sexa operativa, xa está adxudicada, e en materia de persoal, pois concelleira. Que es verdad, lo del viceinterventor está en el RPT, es una manera de incluirlo, el RPT que está ya redactada desde el área de personal pendiente de fiscalizar, y la petición de la sustitución del interventor titular, o sea, para un accidental que nos manda la Xunta, se ha notificado y se ha trasladado a Secretaría, y ya en una comisión informativa, no recuerdo si estabas o no, se comentó que no habíamos recibido todavía contestación. De las que sea conocedora yo en este momento, no. No sé si... BNG. Gracias, señor alcalde. Ben, veciños e veciñas coméntanos que cando acoden a atención ao público no concello atópanse cunha situación case desértica e que deriva nun servicio en precario debido á falta de persoal. Tal e como vostedes recoñecen en moitas ocasións, cando nos trasladan que parte deste persoal que falta obedece a baixas laborais. Por tanto, queremos saber cal é a situación actual, cantos traballadores públicos ten o Concello de Culleredo en plantilla e destes, cantos se atopan de baixa. Grazas. Concelleira, algunha pregunta máis? Ten vostede? No. Vale. En la plantilla en este momento, bueno, las plantillas oscilan. Hace unos meses éramos sobre 220, en la actualidad andamos sobre 150 y pico, motivado por, bueno, trabajadores de obradoiros, en clave femenina, risgas, etcétera. Y en bajas debemos de estar en torno a 13, 14, un 9% más o menos. Al 9. Entón, onde está o persoal? Teletraballan, pregunto, eh? El personal está trabajando. Sí tienen teletrabajo, hay un reglamento de teletrabajo de lo que sois conocedores, imagino, y el que solicita y el puesto de trabajo permite teletrabajar, teletrabajan un día a la semana. Es lo que se ha impuesto simplemente. Pero yo hasta donde sé y en las áreas donde yo estoy, veo trabajadores. Ben, seguinte pregunta. Grazas, señor alcalde. Ten Culleredo un plan de prevención de incendios forestais? De ser afirmativa a resposta, pois gustaría que nos facilitaran o mesmo, e de ser negativa, tal e como recolleu a prensa, donde decía que a Fiscalía, mediante un escrito do 18 de agosto, empezou a emitir requerimentos para todos aqueles concellos que non tiñan este plan. Recibiron vostedes algún requerimento? Grazas. Concelleiro, algunha pregunta máis ten? Sí, bueno, efectivamente o Concello de Culleredo conta cun plan municipal de prevención de defensa contra incendios. Este plan foi aprobado en sesión plenaria do 26 de setembro. Recordo que vostedes abstuvéronse nesta votación. Está publicado no Boletín Oficial da Provincia o 23 de novembro de 2023, e o plan está disponible na sede electrónica do Concello. Aparte, tamén se pode ver no visor habilitado pola Xunta de Galicia, no visor de faixas. Ben, algunha pregunta máis? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Gustaríame, sobre o rogo que fixo antes a alternativa dos veciños, non nos quedou claro a este grupo municipal do BNG a contestación que vostede dou sobre o tema da FEGAMP. Dixo vostede que recibiu ese correo ese día pola mañán. Sí, da Federación Española de Municipios, sí, da FEMP, sí. Nós o leímos pola mañán o mismo día. O mismo 19. O venres, sí. Sí, bueno, é que a comisión foi o 16 de setembro, hai un correo que se lle envía a todos os concellos e simplemente, pois non sei, miren vostedes os canles de comunicación porque a Culleredo chegan algunhas cousas e outras non. No, Isto é do 16 de setembro para o 19 de setembro. Sí, pero o 16 de setembro chegou unha comunicación e o 19 chegou, o 18, ao mellor pola tarde, chegou esa confirmación. No, a Comisión Executiva da FEGAMP, na súa xuntanza ordinaria celebrada o martes 16 de setembro, acordou convocar para o vindeiro venres 19 de setembro ao longo da xornada un acto público como símbolo de condena enerxética e repulsa ta, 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 ta. Isto é o que pon o correo, pódollo ensinar. Grazas. De verdad, eu máis que pedirlles disculpas, que non sei xa que facer. Pois por exemplo, que pida disculpas, pero que non nos diga cousas que non son certas, porque este correo chegou aos concellos e celebraron os minutos de silencio e os pode ver, e están xente da corporación de moitos concellos de distintos signos políticos. Entón, o que eu lle pido e lle rogo é que non nos mintan na cara, é dicir, pois non o recibín, ou non o vin, ou estaba noutro sitio e non vin o correo e non atendo as miñas responsabilidades. Digo, e xa está. O mellor si fora, vamos ao tupido velo, o mellor si fora un correo do Cetim, claro que o leía. Mais? Sí, ben, se me permiten, reiterarnos en que a proposta de a moción que traíamos hai un momento virá no seguinte pleno, pero de calquera maneira. Decir que acudíamos a unha posta en coñecemento da Fiscalía para que deducira indicios penais, precisamente porque vostedes non asumen ningunha responsabilidade política, por moito que se lles demande e por moito que se lles xustifique. Ben? Lembremos, sí. Quere ir por unha auga, señora Marta Figueroa? Sí, non ten nada particular. Hasta aí tampouco. Ben. Ben, non hai problema. Todos temos que atar en algún momento. Ben, decía que acudíamos en esta proposta que acabamos de non retirar, sino adiar, debido a que vostedes non asumen responsabilidades políticas. Aquí xa se debatío antes con motivo da moción do Partido Popular, tamén con motivo do debate da urxencia da nosa proposta, da moción do BNG, que, señora Marta Figueroa, a vostedes reprobóuselle polo pleno hai un ano. De ningunha maneira quere asumir responsabilidades. Están dicindo constantemente que non dispoñen de personal, que por eso está parado o Concello. Non acaban de chegar vostedes, levan moitísimo tempo. Dixémosllo hai un ano, dixémosllo máis veces, as responsabilidades políticas asúmense demitindo. Señora Marta Figueroa, dimita. E dicimos ao señor alcalde tamén, porque vinculou en aquel momento o seu destino político ao seu. Entonces, por favor, presenten a dimisión, teñan un mínimo de querencia polo que representan. Entonces, presenten a dimisión, un e a outra. É o único rogo que lles fago hoxe. Presenten a dimisión, señora Riobós, presenten a dimisión, señora Figueroa. Mire, señor Chouciño, xa llo dixen en reiteradas ocasións, non vamos a dimitir. E a reprobación é un acto político, está recoñecido, ten o seu simbolismo, pero non é un acto xurídico. Porque si en todas as corporacións seguíramos esa liña de que cada vez que se reproba a un concejal, os motivos que sexan, porque tamén hai uns motivos que están tasados para reprobar, teñen que dimitir, non nos chegaban as listas probablemente que presentamos para as municipais, porque teríamos que estar cesando constantemente a todos os concelleiros. Non se dá conta de que a reprobación é un feito político testimonial, simbólico? Ten un simbolismo. Bueno, vostedes os reiteran todos os meses e cada vez que se refiren ás persoas, pois a concelleira reprobada, bueno, perfecto. Eu creo que esa persona ten nomes e apelidos e se debería de tratar a todo o mundo co máximo respeto dentro desta corporación. Pero eu podo propoñer que o reproben a vostede tamén por algunha circunstancia, pero non ten por qué dimitir. A non ser de que vostede se sinta moi presionado e non soporte a presión do pleno desa reprobación, pero é un feito simbólico, testimonial, non ten ningunha vinculación xurídica, nin efecto xurídico. É así. Poña como vostede se poña. E nós non vamos a dimitir. Cando dimitamos, pois será pois porque teñamos algún motivo persoal ou algunha circunstancia que nos leve pois a plantexar deixar a nosa carreira política. Pero non estén sempre co mismo tema de dimitir, dimita, dimita, hombre, poden traer a todos os plenos, eh? Vamos a dimitir cando queiramos. Nos vamos a ir cando queiramos. E cando os cidadáns de Culleredo pois vayan a votar, pois nos poñerán no sitio que eles decidan, e elas. Nin máis, nin menos. Estamos sempre con eso, dimite, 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 todos os meses. Usted é reprobada, como se a reprobación fora algo aquí que tuvera algún valor xurídico. Por favor, por favor. Ten a palabra. Ben, señor alcalde, pois sí, eso é o que non nos deixa outro remedio que efectivamente acudir a cuestións que teñan eficacia xurídica, como bueno, pero é que vostede, como a que traíamos hoxe e traíamos vostede, entonces. O seu partido en Madrid acusa unhas formas de actuar que vostede neste concello é as que fai. Nin máis nin menos. Está alineado con quen está e permítame que llo digo, ten unha pequena obsesión con esto, cando vostede o que podía estar é aportando cousas a este goberno, gobernando, cogobernando. Eu creo que ten medo a gobernar. Ten medo a gobernar. A isto sabe como se lle chama na rúa, señor alcalde? Que non o despega nin con auga quente, non despega do señor nin con auga quente. No, a mí me despegan, mire, a mí me despegan os veciños e veciñas de Culleredo ou vostedes, ou vostedes, ou vostedes, xa llo digo sempre, ou vostedes. Non teño ningún apego absolutamente a nada. E ademais, por sorte, na miña carreira profesional vou a ter as saídas que considere, co cal non vou a estar sempre. Non teño ningún problema. Xa sabe o que teñen que facer. Grupo Popular. Sí, Vanessa. Gracias, alcalde. El pasado mes de julio, la Xunta de Galicia asumió la gestión autonómica del litoral y hace unos días presentó el Pacto por el Litoral, que abre una oportunidad única para que los concellos presenten planes de explotación destinados a revitalizar su costa y también sus paseos marítimos. En el caso de Culleredo, el paseo marítimo de O Burgo constituye un espacio estratégico tanto para el disfrute vecinal como para el desarrollo turístico y hostelero del municipio. Profesionales del sector hostelero con los que se ha reunido nuestro grupo municipal han manifestado su disposición a participar en iniciativas de dinamización del paseo, como la posible instalación de chiringuitos móviles y sostenibles, o la promoción de actividades deportivas y de ocio en esta zona. Manifestaron también que podría tratarse de una gran oportunidad para generar sinergias entre locales, atraer más público y reforzar el atractivo turístico y económico de la zona. La Xunta ha recordado que los concellos tienen prioridad para la presentación de sus planes de explotación hasta finales del mes de octubre, antes de que el proceso se abra a particulares. Otros ayuntamientos han mostrado su interés y estarían trabajando en sus propuestas. Culleredo no debe quedarse atrás. Por todo ello, el Grupo Municipal Popular ruega que el alcalde de Culleredo presente de manera inmediata ante la Xunta de Galicia un plan de explotación del Paseo Marítimo do Burgo elaborado en colaboración con los hosteleros del concello con el objetivo de impulsar la actividad económica local, mejorar el atractivo turístico y convertir este espacio en un referente de ocio sostenible para vecinos y visitantes. Muchas gracias. Bueno, nós faremos un estudio acerca da propia lei do litoral que foi presentada creo que hai 10 días en Santiago, e valoraremos aquelas cuestións que poidan ter un retorno efectivo para o noso concello, sexa. Encher de chiringuitos, como di vostede, o paseo marítimo, ou actividades deportivas, ou o que sea. Pero habrá que estudialo, ver que retorno poden ter, valoralo, consensualo, e tamén estudiar primeiro a forma xurídica desta cuestión, porque donde máis incide nos concellos que teñen playas. Vale. E paseos, playas, etcétera. Pero bueno, o noso ten as súas particularidades. Vale. Bueno, pero o importante é que o van a estudiar. Claro, pero bueno, vale, hai que estudialo, hai que estudiar sobre todo o retorno que pode ter, e tamén o impacto medioambiental de algunhas das actividades que polas circunstancias da ría, pois ás veces pois non están permitidas. Pero bueno. Vale, moitas gracias. Pero eso é o que temos que estudar. Tamén quería preguntarlle ao concelleiro de Festas si ya hai algo da reunión prevista cos feriantes, si ya hai algunha fecha ou de momento aún non hai nada. Ah, pois, se me permite, concelleiro, como esa reunión a pedín eu, pois se falou con eles e quedamos emplazados a no mes de outubro poñer unha data. Pois si pode ser, sí, nos pois, poden avisar. Creo que foi hoxe martes ou mércores, xoves da semana pasada, estivemos en contacto con algúns e, bueno, pois teñen que desplazarse e estamos en disposición de Vale, moitas gracias. Algunha cuestión máis? Sí. Sí. Un par de ruegos. Quería empezar con un ruego acerca del estado del edificio del Centro Social Leto Carballo, en O Portazgo. En el pasado pleno, mi compañero Marco Antonio les trajo un ruego acerca de unas vallas de obra que estuvieron durante meses obstruyendo el paso y el tráfico en torno a la fachada principal del edificio Electo Carballo en O Portazgo. Para refrescar la memoria, esas vallas estaban colocadas allí para evitar algún accidente ante la caída de cascotes desde la balconada de dicho edificio. Meses después, y sin haber acometido ninguna obra, estas se retiran. Observamos que el problema persiste y la estructura de la balconada se fractura y está a punto del desplome por partes. No es el único problema grave que tenemos en este edificio. Las plantas superiores que ocupaban tanto el club de Oportazgo como la sede de UGT fueron abandonadas hace años por el lamentable estado que presentaban, y así como se abandonaron, así quedaron. Un depósito de chatarra, escombro, que rebosa incluso por las escaleras del edificio. Un lugar insalubre, condenado a permanecer por años sin limpieza ni mantenimiento. Las instalaciones de Radio Culleredo, a pesar de estar completamente desactualizadas, sí están limpias y cuidadas, fruto sin duda del buen hacer de la gente que allí trabaja, que sin embargo deben compartir espacio con paredes que se desconchan por la humedad, suelos que ofrecen pocas garantías, paredes que se desploman, roedores, humedades y un edificio anexo en ruinas, también propiedad municipal, que resta estabilidad a toda la estructura. Cualquier día asistiremos en directo a la retransmisión de parte del edificio por Radio Culleredo, en el 101.2 de la FM. El resto del edificio presenta el mismo estado, pero lo que peor está, sin duda, es la fachada y los soportales, bajo los que se encuentra una parada de autobús frecuentada por numerosos vecinos, y en los que basta mirar al suelo para darse cuenta que se están cayendo a trozos. Mi ruego va en torno a este edificio del siglo XIX y su anexo, ya en ruinas, a que se recuperen y pongan a disposición de las asociaciones que así lo necesiten, que no son pocos. Y me gustaría extenderlo ya de paso al resto de edificios municipales, que pendientes o no del cumplimiento de algún acuerdo plenario, Estatua Rei Lago, Molino Fonte da Balsa, Rego das Esteiras, Molinos de Aceadama y otros tantos, reciban el mantenimiento necesario. Si echamos un vistazo al resto de dependencias municipales, lo que vemos es descorazonador. Es una pena que para ustedes una buena salida al patrimonio municipal sea regalarlo. Continúo con otro ruego. En la pasada legislatura, concretamente en febrero del 2021, mi grupo presentaba una moción para la eliminación inmediata de los vertederos ilegales desperdigados por el municipio. En estas se aportaban las imágenes de dichas escombreras, así como sus coordenadas geográficas. Se pedía, entre otras cuestiones, el elaborar un inventario de puntos críticos que se actuara de forma inmediata para evitar generar puntos reconocidos de vertidos y realizar una campaña de concienciación y aumentar el control y la vigilancia. Esta moción fue aprobada por unanimidad. Más de 4 años después, lo que vemos es lo de siempre. Estos puntos críticos siguen existiendo, ni inventarios, ni campañas, ni actuaciones. No se ha hecho nada de nada. Lo de trabajar por Culleredo parece que les da alergia. Si nos vamos a la Zapateira, a lo largo de la carretera del Polvorín, cojamos el camino que cojamos, todos llevan a una escombrera. Si nos adentramos hacia las antiguas instalaciones militares, la cosa todavía empeora. Sésamo, Tarrío, incluso en las instalaciones del CLT tenemos un grave problema con la basura. Este problema se agrava cuando vemos que los concellos vecinos sí toman algunas medidas. Por citar algún ejemplo, Arteixo endureció las sanciones y aumentó la vigilancia, llegando a poner cámaras itinerantes. Estas medidas fomentan que los infractores elijan nuestro concello debido a su desprotección para perpetrar la fechoría. Se hace necesario que tomemos cartas en el asunto, que limpiemos todos estos puntos localizados de basura y que nos pongamos en contacto con la administración que gestiona las ruinas del Polvorín para que hagan exactamente lo mismo. Se hace necesario también que se lleve a cabo el cumplimiento de todos y cada uno de los puntos de la moción de febrero del 2021 presentada por Izaskun García para la protección de nuestro entorno natural en Culleredo. Muchas gracias. Moi ben, moitas gracias polo seus rogos. Señor Gracias, Pazos. Señor alcalde. Hace unos meses trajimos a pleno una moción sobre Aguas Mansas. Entonces quixera preguntar al concejal de Obras en qué punto está lo que es la limpieza del regato que baja todo por Aguas Mansas y el rebacheo de la zona. No sé en qué punto lo tenéis. Gracias. No hay más preguntas, perdón. Nada, comentarle que el rebacheo de la zona pues se hará en breves. La semana pasada estuvieron haciéndolo en zonas como Sueiro, Toroño también, y esa es otra de las zonas a rebachear. El tema de la limpieza del río, estamos pendientes de que nos den la autorización desde Aguas de Galicia y para comenzar con la limpieza también. Muchas gracias. Se levanta la sesión. No, Ahí, falto yo también. Tenemos más preguntas y más. Sí, con lo del tema rebacheo estoy de acuerdo, pero el tema de la limpieza ya no, porque eso se hace con una comunicación previa y una declaración responsable de la técnica de medio ambiente. Eso llevamos meses, que ya se lo hemos dicho. Entonces no hay una contestación de Aguas de Galicia. Usted con eso ya puede hacer la limpieza. No, no, como dice usted, están esperando una contestación de Agua de Galicia. Hicieron ese requerimiento. Se hizo el requerimiento y hay que pagar una tasa también. Entonces estamos ahí en ello. ¿Alguna pregunta más? Sí. Otra pregunta. ¿Con qué partida presupuestaria se arregló la puerta del pabellón de Tarrío? Pues habrá que mirarlo en el expediente, pero si está abierta, o sea, si está reparada, es porque hay un expediente y hay partida presupuestaria para hacer su arreglo. Miraremos el expediente y se le dirá. Pasa con las puertas del centro social de Sésamo y de Sueiro? ¿Por qué no se han arreglado también? Vamos paso a paso. Muy bien, paso a paso, pero eso todo estaba asegurado. ¿Por qué tenemos que pagar los vecinos de nuestro salario, o sea, de nuestro salario, perdón, de nuestros ahorros, esos arreglos que tendrían que estar asegurados? Yo creo que el seguro nos ingresa una cantidad y se utiliza esa cantidad y lo que no llega para arreglar se coge del presupuesto. No es que lo paguemos todo del presupuesto municipal. Prefiero ver el expediente antes de confirmarlo, pero creo que es así la cosa. Sí, otras preguntas, por favor. ¿Qué acciones se han tomado con el accidente del cruceiro de Sueiro? Una cuestión de patrimonio, ¿no? Nos pusimos en contacto con Patrimonio, Patrimonio nos pidió un proyecto que vaya firmado por un restaurador. Entonces, ya se habló con, aparte nos dijeron de varios nombres de donde podíamos, porque desde aquí no teníamos información de un restaurador de esos monumentos, y nos pusimos en contacto con ellos para que lo fueran a ver. Ya fueron a verlo la semana pasada, decidieron no moverlo de momento y estamos esperando que nos pasen el informe para continuarlo también. Alguna, digamos, novedad sobre el robo de la piedra de Castelo. No tengo información de eso, no le puedo contestar. Sobre en donde está Cefine, la curva, este día estuve allí porque hubo un colapso de un tráiler, debido a que en la curva donde están aparcando todos los usuarios de Cefine, bueno, pues aparcan, correcto, no lo veo perfectamente, pero claro, no pasa un tráiler. Entonces mi ruego sería de esa curva, esos 20 metros, si se podía rebajar esa isleta para que si hay un camión que venga con ese tipo de problema, digamos, que pueda, digamos, en vez de atravesar la isleta, porque creo que ahí hay una fuga de agua también debido al paso por encima de esos trailers, si se pudiera contemplar rebajar esa isleta y ver esa fuga, porque lleva meses y creo que habíamos hablado ya de esa fuga hace bastante tiempo. Entonces, no sé si se podría hacer esa... Pero la fuga, ¿dónde dice que es? Justo en esa curva ¿Pero del lado de la mediana o del lado de...? Justo en donde está la mediana, nace justo en el que puede ser del riego de que pasen por encima los camiones. Pero claro, no lo sé, y eso estaba ahí a diario. A veces, claro, el riego se enciende... Sí, pero es que el riego de toda la isleta, no de esa zona. Es solo ese pequeño... Hay que verlo. Que lleva ahí tiempo. Sí, voy. Después también está la escalera que baja desde el portazgo al centro médico. Ha caído han caído todas las macetas y están causando un grave peligro. Llamé esta tarde a la policía local para que pudiera, digamos, que precintar la zona, a ver qué pasaba, y aún está sin precinto. Entonces, no sé si tienen conocimiento ustedes de que ha caído todo eso. Entonces, ¿por qué no se ha precintado? Porque eso está que cae todo. Tenemos conocimiento, el departamento técnico también lo tiene, entonces están haciendo las valoraciones y se hará lo que ellos comentan, porque esta misma mediodía pasaron por allí. Entonces, cuando tenga más información mañana, se la daré llegar. En noviembre del año pasado, el SEAGA envió notificaciones a los propietarios de las fincas incluidas en las franjas de seguridad de 50 metros alrededor de viviendas. Casi un año más tarde sabemos que son varias las fincas que continúan sin limpiar, incumpliendo esta norma. ¿Qué medidas está tomando el Concello para garantizar el cumplimiento de la norma? ¿Se están aplicando sanciones o iniciando expedientes de ejecución subsidiaria? Ya que aquí tenemos un par de vecinos que llevan años metiendo por registro que tienen fincas sin cortar en el lado de atrás, con peligro de que le caiga el árbol encima de la casa. Entonces no sé cómo tienen ese tema. Gracias. Sí, efectivamente hay muchas fincas propuestas para hacer la ejecución subsidiaria. La ejecución subsidiaria lleva otros trámites también, hay que volver a hacer informe, publicarlo, entonces se está en ello. Pero hay varias fincas, no recuerdo ahora cuáles, pero en varios sitios del municipio donde tenemos ya propuestas varias fincas. O rogo a este último rogo. Cando vostedes din que teñen varias para iniciar a execución subsidiaria, fano despois de aplicar multas coercitivas reiteradas, que é o procedimento? Non lle podo contestar ahora a isto porque eu creo que multas coercitivas non se tomou ningunha, non se fixo ningunha. Realmente aquí, cando non limpan, faise ya notificación por varias vías, o siguiente procedimento é propoñela para ejecución subsidiaria. Multas non se meteu ningunha. Sí, se me permite, temos visto informes de secretaría que falaban de que o paso que se debería dar era ese, porque non vai a ser que acabemos facendo desde o Concello o desbroce de todo o Culleredo e que aínda así non se cobren. No, eso se fai un procedimento de reclamación por vía civil. Sí, Estoulle lembrando que a Secretaría ten informado acerca do procedimento e que non se pode saltar ese paso. Ya, claro. Bien. Ahora sí, ¿no? Vale, pasamos a... Sí. Ya dije que acababa, que estaba atento a la jugada. La Asociación de Vecinos del Monte Alfeirán ha trasladado a este grupo municipal de forma reiterada demandas históricas para mejorar las infraestructuras y servicios básicos de la zona. En 2023, este pleno aprobó por mayoría absoluta, a propuesta del Partido Popular y con el apoyo del BNG, que el proyecto de mejora de la seguridad vial en Monte Alfeirán, financiado con un POS complementario de casi 500.000 euros, incluyera parte de estas demandas vecinales. Pese a este mandato, el Gobierno municipal ha ignorado el acuerdo plenario y ha licitado la ejecución del proyecto sin incorporar las mejoras reclamadas, desoyendo también las peticiones de la asociación para paralizar la obra hasta su modificación del proyecto. La posibilidad del inicio de las obras, lejos de ser una solución, evidencia la falta de diálogo, la desatención a la voluntad mayoritaria de este pleno y el desprecio a las necesidades reales del vecindario. Los vecinos advierten, además, de que esta actuación parcial supondrá un gasto duplicado si no se coordinan de forma inmediata las infraestructuras de agua, luz, gas y telefonía. A todo ello se suma la falta de actualización del inventario municipal de caminos, que impide el asfaltado del vial de Neira Vilas, una reclamación vecinal de hace años, la carencia de espacios comunitarios que limita la vida social y cultural de la zona, las deficiencias en una obra reciente en el entorno de Neira Vilas con el desprendimiento de piedras sobre un camino público que el gobierno municipal conoce y que tampoco ha corregido, pese al riesgo para peatones y vehículos. Por todo lo expuesto, le rogamos a este Gobierno local que cumpla el acuerdo plenario del 2023 y destine en el próximo POS de la Diputación, ya que actualmente no tenemos otra fuente de financiación al no tener presupuestos municipales, una partida específica para completar el proyecto de mejora del Monte Alfeirán, incorporando la renovación y el soterramiento de las redes de agua, de telefonía, de gas y de electricidad, de forma que se ejecute una actuación integral que evite futuras intervenciones y despilfarro de recursos, el arreglo del entronque de la Nacional 550 con la Rúa Castelao, habilitar en el suelo público que tienen allí un centro social prefabricado que actúe como punto de encuentro vecinal y espacio para actividades culturales y vecinales, también una demanda y una promesa de este alcalde en programas electorales que hemos visto que se había comprometido y en notas de prensa, sí. Que se actualice de inmediato el inventario municipal de caminos, permitiendo el asfaltado del vial de Neira Vilas y Urbano Lugrís hasta su conexión con Pintor Laxeiro, tal y como los vecinos vienen reclamando desde hace años, y que se corrijan de forma urgente los desperfectos de la obra recientemente ejecutada en el camino público de Eduardo Pondal, que termina en Neira Vilas, eliminando el desprendimiento de gravilla y piedras que supone un peligro real para los vecinos y los usuarios. Pois atendemos o ruego. De todas formas, le indico que en todos los proyectos que se presentan en este concello siempre va un capítulo de servicios afectados, con lo cual aquellos servicios que están afectados, que convendría pues sustituir la red de abastecimiento de agua, etcétera, ya se contempla, ¿eh? Si no se contempla es porque la red es lo suficientemente nueva como para no sustituirla, ¿eh? Pero hay un capítulo en todos los proyectos de servicios afectados. No quiere decir ello que no podamos, dentro de ese ruego que usted hace de complementar la obra, pues incluir ese capítulo por si fuera necesario de sustituir alguno. Sí, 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 claro. Pero bueno, ya le indico que nosotros siempre pedimos servicios afectados. Vale. Señor alcalde, a respecto deste rogo, tamén nos gustaría dicir unha cuestión. É que o camiño que acaba de falar a señora Izaskun xa está no inventario, do pouco que podemos decir que sí está no inventario, máis, hai un tempo o BNG trouxe unha proposta para que se fixera unha revisión do proxecto ou de como se executou, que se fixera unha reposición á legalidade de ese camiño que quedou sin asfaltar por quen lle correspondía, que era quen obrou alí. E, sin embargo, pois aí non houbo apoio. O BNG non só se preocupa de facer inventario de fochancas, senón que tamén estamos preocupados polo uso dos recursos públicos. Si hai un momento estábamos dicindo que o procedimento para a execución subsidiaria de fincas, pois que non vai a ser, vamos a dicir de forma mundana, unha coladeira, non?, para que ao final se desbrocen certas fincas, senón que se siga o procedimento que ten ese paso intermedio de aplicar unhas multas coercitivas, pois agora tamén nos preocupamos porque se diga de que o que non fixo, o que non tiña que facer, é dicir, unha entidade privada, un particular, pois agora que vai ao concello detrás a gastar os cartos en facelo. Entonces, gustaríanos facer esta contribución a ese rogo do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Bueno, hai a obligación dos particulares cando piden unha licencia urbanizar o tramo que lle corresponde e eu creo que o que se refire don Izaskun é a un tramo que había unha discrepancia de si era un non público porque había ao superpoñer os planos do que era o inventario de camiños antigo coa plan xeral, pois había unha pequena variación que facía unha discrepancia técnica de si, bueno, porcentualmente a esa desviación, pois se podría considerar que era o mismo camiño ou non. Creo que se refire vostede á parte superior. Sí. Un tramo que está sin asfaltar. Sí. Que facilitaría moito a saída, sobre todo das urbanizacións que están no alto. Sí, el de arriba. El de arriba. Pero también hablando del tramo al que se refiere el señor Chouciño, nosotros no estábamos de acuerdo de pedir una reposición a la legalidad, porque consideramos que no había pruebas todavía de si había o se había cometido ninguna ilegalidad por parte de los técnicos del Concello. Pedíamos unas actuaciones previas que ellos no aceptaron la enmienda, pero eso no quita a que la gravilla y las piedras que están cayendo después de esa actuación a la calle Neira Vilas se actúe para evitar cualquier accidente, cualquier peligro que pueda pasar para cualquier viandante, tanto que va andando o que va en coche. Vale, estupendo. ¿Algún ruego, alguna pregunta más? Tenemos otro ruego, esta vez son los vecinos de la calle Aguaceros, que han manifestado reiteradamente a este grupo municipal su preocupación por la seguridad y el caos circulatorio que sufren a diario, especialmente en los horarios de entrada y salida del colegio próximo. Las principales deficiencias que nos denuncian y que queremos traer a este pleno son la velocidad excesiva de los vehículos que circulan a pesar de la estrechez de la vía y de la presencia de escolares, calle de doble dirección sin anchura suficiente, lo que genera conflictos continuos entre conductores y riesgo para peatones, ausencia de aceras en varios tramos que obliga a los peatones, incluidos niños, a caminar por la calzada, falta de organización del tráfico y del aparcamiento, agravado porque existen parcelas también privadas destinadas a estacionamiento que no están utilizando, concentrándose los coches en la vía pública y colapsando en momentos donde hay mayor afluencia. Esta situación, conocida por el Gobierno municipal, como nos trasladan los vecinos, desde hace tiempo no ha recibido una respuesta efectiva y pone en peligro la seguridad vial y peatonal de vecinos y escolares. Esta inacción del Gobierno local, pese a reiteradas quejas, demuestra falta de planificación y desatención a las demandas vecinales, a pesar de que se trata de un problema diario que requiere soluciones inmediatas. Por todo ello, le rogamos al Gobierno local que adopte de manera urgente medidas de calmado de tráfico en la calle Aguaceros, incluyendo reductores de velocidad, señalización horizontal, vertical específica o algún control de velocidad, especialmente en los horarios de entrada y salida del colegio, que estudie y ejecute una reorganización integral del tráfico en la zona, valorando la implantación de sentido único de circulación, otras alternativas que garanticen la seguridad y la fluidez, que se habiliten aceras o pasos peatonales continuos en los tramos carentes de ellos, priorizando la protección de los peatones, en particular de los escolares, y que actúe para ordenar y fiscalizar el estacionamiento, promoviendo el uso de parcelas privadas disponibles para aparcamiento y evitando el colapso de la vía pública en las horas puntas del colegio y que afecta de una manera tan importante a los que viven en la zona. Muy bien, perfecto. Pues atendemos el ruego. Y, por último, tenemos una batería de preguntas que habíamos registrado y que para que se nos contestase, pero que al final no se nos contestó por escrito y entonces solicitamos nuevamente que se contestasen en el pleno. Lo que queríamos es, con fecha 10 de julio de este año, se publicaron en las resoluciones de alcaldía, la 1424, 25 y 26, se adjudicaban las obras de reparación de las escuelas infantiles de Fonte da Balsa, de O Burgo y a Tartaruga. Estableciéndose en dichas resoluciones un plazo de ejecución de un mes a contar desde el inicio de las obras. Dado que estas actuaciones deben realizarse durante el periodo no lectivo para evitar molestias a alumnos y docentes con el objetivo de contar con información detallada, solicitamos que se nos informe si las obras previstas en las escuelas infantiles que antes nombramos han sido ejecutadas. En caso afirmativo, que se indiquen las fechas concretas de inicio y finalización de cada una de ellas y que también se nos facilite un listado de las obras de mantenimiento y reparaciones realizadas durante este verano en los CEIP del municipio, especificando el nombre del colegio, el tipo de obra, la empresa que lo realizó y el importe de actuación. Y que se nos pongan a disposición Los expedientes completos relacionados con todas las intervenciones en cada uno de estos CEIP. Gracias. Si me permite, eso es un tema que entró hoy por registro, cuando menos me lo han pasado hoy a mí. Esto ya lo presentamos por registro, no recuerdo la fecha, pero ya hace, no sé si fue el 8 o el 9 de septiembre, se nos contestó que no se nos iba a dar esa información por escrito, porque, bueno, lo solicitamos desde el grupo, pues que no se nos iba a dar. Entonces volví a adjuntarlo pidiendo por favor que se me respondiese en pleno. Es lo que me llegó hoy, efectivamente, será eso. Le vamos a hacer un informe al respecto, con todo lo que usted solicita. Vale. ¿Alguna cuestión más, no? Se levanta la sesión. Muchas gracias.